Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos a iniciar a convocatoria da sesión ordinaria do mes de xullo, para o cal estamos convocados hoxe aquí ás 16:30. Como non temos aprobación de acta, como punto 1, empezaríamos polas solicitudes de intervención que foron hoxe aprobadas en... é verdade, tedes razón. Gracias, señora Agustín Hernández. Antes de empezar cas intervencións, imos como cada pleno agardar un minuto de silencio polas mortes por violencia machista. Dentro do anterior pleno foron 4 mulleres asasinadas por violencia machista e ese é o motivo do minuto de silencio. Antes de comenzar logo, ca orde do día, toca a quenda das intervencións aceptadas hoxe en xunta de portavoces, de voceiros, por temas que van a ser tratados ao longo da sesión plenaria. As intervencións aceptadas son 4. En primer lugar, intervirá Rosa María Villar, en representación da Asociación Compostela de Esclerose Múltiple, por unha proposición do Partido Socialista sobre accesibilidade e aprobación dun plan de obras na cidade. En segundo lugar, intervirá Arturo Domínguez, en representación da Plataforma de Vítimas do Albia, en relación cunha proposición do BNG para exixir a activación dos RTMS. En terceiro lugar, intervirá David Soto Díaz, integrante de Esculca, por unha moción do BNG para suprimir o uso de balas de goma, porras eléctricas e armas de electrochoque en Santiago de Compostela. E, en cuarto lugar, intervirá María del Carmen Beltrán Moreiras, en representación da Asociación Oxfam e Intermón, en relación cunha moción de Compostela aberta pola transparencia dos paraísos fiscais. Teñen cada intervinte 5 minutos máximos de quenda, ainda que somos flexibles co tempo, e correspondería en primer lugar intervir a Rosa María Villar. Si está. Aí é Xulio quen vai intervir. Vale. Buenas tardes. Hola. Mi nombre es Julio Louro y represento a la Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiple, ACEM. Me acompañan algunos miembros de la asociación, así como familiares de enfermos de esclerosis lateral amiotrófica, ELA, colectivo al que también prestamos servicio en nuestro centro de atención. En ACEM soy el responsable del área de accesibilidad. Esta primera actuación comprendería la supresión de barreras arquitectónicas que, a mi juicio, se podrían realizar con un mínimo coste económico y que, sin embargo, supondrían grandes ventajas a las personas que nos desplazamos en sillas de ruedas u otros elementos mecánicos. Otro aspecto que se tuvo en cuenta, aparte del económico, es la frecuencia con que las personas que presentamos dificultades de movilidad nos movemos por esas zonas. Desde ACEM
consideramos que forma parte de nuestra obligación poner a disposición de los poderes políticos no solamente la señalización de los problemas, sino tratar de aportar posibles soluciones para que puedan ser subsanados. Debido a la limitación del tiempo, en mi intervención paso a centrarme solamente en algunos de los puntos más significativos de este estudio, poniéndome a su entera disposición para cualquier aclaración con respecto a otros que se mencionen. En la Rúa dos Concheiros, realmente acceder al centro de la ciudad a través de esta calle es una verdadera odisea. Se podría haber adoptado el mismo sistema que se adoptó en la Rúa de Fontiñas, donde se colocó una franja central de losetas, lo que nos permitiría circular con más seguridad. En la avenida Rodrigo de Padrón, en esta zona, enfrente del edificio de la Policía Nacional, existen 2 plazas de estacionamiento para personas de movilidad reducida, que carecen del correspondiente rebaje, obligando a los usuarios en sillas de ruedas a recorrer la calle adoquinada en dirección al edificio de correos y subir a la acera a través del acceso al garaje de esta empresa. En la rotonda bajo la avenida de Lugo, confluencia con la Rúa de Clara Campoamor, para poder acceder a la zona del Castiñeiriño, todas las aceras carecen del rebaje correspondiente, viéndonos obligados a recorrer la avenida de Lugo por la estación de ferrocarril, rotonda de Galuresa y Rúa de Amor Ruibal. Circulando por la calle del Hórreo, en dirección a la estación de ferrocarril, en la confluencia con la Rúa da República do Salvador, existe un paso de peatones que cuenta con los rebajes correspondientes. Sin embargo, el de la izquierda se encuentra rematado a unos 8 centímetros aproximadamente del asfalto de la calle, resultando imposible para una persona en silla de ruedas acceder a la acera. Y finalmente, desearía manifestar que, aunque nuestra ciudad puede ser tratada desde muchos puntos de vista, el que queremos reflejar en este estudio es uno muy particular y personal, el de las personas que utilizamos medios mecánicos para desplazarnos y poner de manifiesto las dificultades que nos encontramos. Y que, por supuesto, entendemos que para personas que no se encuentran en nuestra situación pueden pasar completamente desapercibidos. Estamos seguros de que con el esfuerzo y compromiso de todos conseguiremos hacer de Santiago de Compostela una ciudad más accesible. Muchas gracias por su atención. Gracias a usted, Julio. Julio, o seu nome e apelidos completos para que figuren na acta. Louro Peña. Vale, señor secretario. Moitas gracias. Sería ahora o momento, a quenda da intervención de Arturo Domínguez en representación da plataforma de vítimas de Albia. Arturo, benvido, e tamén comeza a túa quenda cando queiras. Podes vos poñer de pé tamén, se estás máis cómodos. Buenas tardes, mi nombre es Arturo Domínguez, soy portavoz de la plataforma y hoy me acompaña también Esperanza Fernández, integrante de la asociación. Estimadas señoras y señores concejales, somos la plataforma Víctimas del Albia 04155, que agrupa a la mayoría de las víctimas y familiares del accidente ferroviario más grave de la democracia, con 81 muertos y más de 140 heridos. Queremos dar las gracias al BNG por su invitación y por el apoyo que nos ha dado a lo largo de estos años. También hacemos extensivo este agradecimiento al resto de los partidos que nos han apoyado, y en especial al actual alcalde de Santiago, don Martiño Noriega, por su apoyo incondicional. Antes de nada, nos gustaría dejar muy claro que somos las víctimas y sus familiares quienes venimos reclamando que se cree una comisión de investigación parlamentaria desde hace casi 4 años. No podemos ni debemos olvidar que en esta tragedia están involucrados el Ministerio de Fomento, las empresas públicas Renfe, Adif e Ineco. Por favor, señores del PP, no traten de engañarnos ni de engañarse, diciendo que hay un juicio en marcha. En el juzgado se establecerán las posibles responsabilidades penales, pero en ningún caso se depurarán las responsabilidades políticas. La esencia de la democracia es la separación de poderes, y nada tiene que ver el legislativo con el ejecutivo y mucho menos con el poder judicial. A lo largo de este tiempo hemos ido conociendo hechos y conductas muy graves, que jamás se juzgarán
al no ser causa directa del accidente, pero sí que tiene una clara responsabilidad política. Y el lugar donde se depuran esas responsabilidades es en el Congreso. En su día, Fomento decidió modificar el proyecto del AVE Orense-Santiago, que llevaba más de 10 años planificado y, como consecuencia, llevó una reducción de seguridad del proyecto original, al suprimir el sistema de seguridad ERTMS en el tramo más peligroso, la curva de Angrois. Se invirtieron más de 150 millones de euros de dinero público en un sistema de seguridad que no está operativo y que hubiera evitado el accidente. Durante la inauguración de la línea, veíamos en televisión y en prensa que el ministro de turno, en presencia del presidente de la Xunta, presentaba la línea de Galicia como alta velocidad. Sin embargo, 3 días después del accidente, mientras algunos se debatían entre la vida y la muerte y otros internaban a sus familiares, el actual ministro de Justicia, Rafael Catalá, presidente de Adif, de Renfe y el propio presidente de la Xunta negaban que la línea fuese de alta velocidad. Es más, el señor Feijóo y el señor Catalá sugirieron que había intereses económicos por desacreditar la alta velocidad. La audiencia, el juez, los peritos, la Unión Europea y el propio Boletín Oficial del Estado confirman que era un tren y una línea de alta velocidad. Algunos estaban más preocupados de los negocios que por buscar la verdad. Además, si tienen interés, ustedes mismos podrán comprobar que la línea de alta velocidad Orense-Santiago se vendió a todos los gallegos diciendo que la alta velocidad había llegado a Galicia y que además contaba con la última tecnología y con sistemas de conducción automática, ERTMS. Nos engañaron los diferentes gobiernos, vendiendo una seguridad que no existía en absoluto, haciendo una publicidad engañosa y atentando contra nuestras vidas. Diferentes autos de los jueces han señalado la falta de colaboración de la justicia por parte de Renfe y Adif, a pesar de que la exministra Ana Pastor, ahora presidenta del Congreso, no se cansó de decir lo contrario. La Unión Europea ha pedido que se abra una nueva investigación técnica, ya que la llevada a cabo por la CIAF, la Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, ni es independiente ni analiza las causas raíz de esta tragedia. Y para mayor escándalo, tal como se publicó en varios medios, el Gobierno presionó a Europa para que dicho informe no saliera a la luz. Incluso los responsables involucrados, tanto a nivel técnico como político, deberían de haber dimitido. Y por humillación de las víctimas y familiares han sido premiados y ascendidos. Si no se depuran estas responsabilidades políticas, habrá más posibilidades de que esto vuelva a suceder. Además, nos gustaría dedicar unas palabras al señor Agustín Hernández, que por cierto estaba presente en la inauguración y consideró responsable y acertada la decisión política de poner en marcha la conexión de alta velocidad, porque contaba con el beneplácito y los técnicos que cumplieran la normativa. Señor Hernández, usted ha dicho recientemente que no se cuente con usted para hacer un uso político de lo de Angrois. También ha afirmado que los políticos también tenemos corazón. Señor Hernández, ¿recuerda usted el 24 de julio de 2014, primer aniversario de la tragedia? Seguro que sí. A algún político se le ocurrió la idea de cambiar la fecha de entrega de las medallas. Unas medallas que no quisieron recibir ni los vecinos de Angrois ni la mayoría de las víctimas. Señor Hernández, no vamos a valorar el cambio de fecha y el acto que tuvo lugar allí, que, como usted dice, es un uso político del drama como el de Angrois. Dejaremos que esa valoración la haga su conciencia y su corazón. Mientras usted y las otras autoridades asistían a ese acto, agentes antidisturbios nos impedían la entrada a la mayoría de las víctimas, a pesar de que portábamos certificados de defunción de los familiares y certificados del hospital. Víctimas a las que un año antes responsables públicos, desde la ministra hasta el rey, presidente de la Xunta, nos prometieron apoyo eterno y esclarecimiento de las causas hasta las últimas consecuencias. Ante nuestra sorpresa e indignación, los policías nos dijeron que cumplían órdenes y que acudirían un responsable en unos minutos a darnos explicaciones. Nadie vino, señor Hernández. Usted tampoco. Además, nos gustaría recordarles, 39 ayuntamientos de Galicia, que representan a más de 1 millón de habitantes, han votado a favor o se han abstenido para que se cree esa comisión de investigación en el Congreso. ¿Están haciendo uso político los compañeros del PP del drama como el de Angrois? Señor Hernández, si usted es un demócrata y, como dice, tiene corazón, pida perdón y exija públicamente algo tan legítimo y democrático como es la creación de una comisión de investigación parlamentaria. Para finalizar, queremos dejar muy claro que a las víctimas nadie nos manipula ni utiliza nuestro dolor porque no lo permitimos. Lo que sí es verdad es que hay gente honesta y buena que nos apoya y gente que lo único que defiende son sus intereses. Les invitamos a todos, a la marcha que tendrá lugar el próximo 24 de julio a las 11 de la mañana, que saldrá desde la estación del tren de Santiago hasta la plaza del Obradoiro. Exigimos verdad, justicia y reparación, y la queremos por ese orden, estricto orden, y no son negociables las dos primeras. Muchísimas gracias. Gracias, Arturo. Sería ahora o momento de intervención
de David Soto, integrante de Esculca. David, a túa quenda. Quero comezar por dar as grazas ao Pleno Municipal, en nome de Esculca, por permitirnos estar hoxe aquí. O meu nome é David Soto e son membro da Xunta Directiva de Esculca, alén de profesor de Dereito Procesual na Universidade Pública. Imagino que para algunhas de vos, Esculca é unha organización coñecida, mentres que para outras non o será. Para quen precisen unha presentación acerca do noso labor, este poderíase resumir como a promoción e defensa dos dereitos humanos. E xusto de dereitos humanos queremos falar hoxe aquí. Antes de nada, quero expresar que en Esculca vivimos con sorpresa o que podemos denominar o paradoxo da política policial compostelá. O paradoxo consiste en que a vez que a delegación do goberno se congratula da diminución da criminalidade en Galicia, algunhas columnas de opinión e representantes políticos solicitan un aumento do número de axentes antidisturbios na cidade de Santiago de Compostela, dando como excusa a ameaza terrorista, a pesar de que a loita antiterrorista é levada ao cabo polos servizos de inteligencia e non pola policía antimotíns, cuxo labor é garantir a orde pública. Tamén vivimos con extrañeza que se afoutase acérrimamente o uso da forza nas intervencións policiais que tiveron lugar nesta cidade o mes pasado, con causa nas manifestacións de reivindicacións dos espazos autoxestionados. Cáusanos extrañeza, non porque sexa a intención de Esculca defender este ou aquel proxecto político, senón porque temos razóns de peso para pensar que as intervencións presentaron unha manchada de irregularidades. Así, temos no noso poder unha tristemente ampla lista de testemunhos que relatan constrinximentos contra os medios de comunicación que intentaban cubrir a actuación policial. E tamén temos testemunhos de persoas que foron agredidas con perigosas armas dun xeito totalmente incongruente, inoportuno e desproporcionado. Algúnas delas viñan que non participaron, na manifestación, saían do seu lugar de traballo e acabaron sendo atendidas no hospital. Creemos que estas graves lesións aos dereitos civís e políticos non se poden explicar sen a pública provocación de certos persoeiros que, como dixen, actuaron de maneira totalmente irresponsable. Hoxe presentase aquí unha moción para a suspensión da utilización de certas armas perigosas no Concello de Santiago. Trátase de porras extensíveis, de gases lacrimóxenos e de balas de goma. Nós non podemos máis que congratularnos por esta proposta. A Vila de Santiago ten hoxe a oportunidade de unirse a concellos como o de Pamplona, que no 2016 prohibiu o uso de porras extensíveis pola policía local, ou a Comunidade Autónoma Catalá, que prohibiu no 2014 o uso de balas de goma polas súas forzas públicas. Razóns hainas de sobra. O comisario de Dereitos Humanos do Consello de Europa afirmou en 2013 que en España se produce un uso abusivo de porras extensíveis e balas de goma. Un estudo médico realizado en 1975 no Reino Unido e publicado na revista británica de cirurxía arrebolou os seguintes datos. Das 90 persoas que sufriran un impacto de bala de goma o ano anterior naquel país, 41 precisaran atención médica urxente, 17 sufriron discapacidade permanente e unha faleceu. Só dende 1990, en España, 18 persoas perderon a causa de impactos de balas de goma un ou ambos os dous ollos. Outras tantas sufriron fracturas de costelas, traumatismos cráneoencefálicos, perda de oído e audición e mesmo unha persoa sufriu necrose cardíaca. A lista complétase con Íñigo Cavacas, de 28 anos, Rosa Zarra, Ursino Gallego, de 14 anos, Valentín González, de 21 anos, Carlos Gustavo Frechén, de 28 anos, Pancho Egea, de 19 anos, José Luis Aristizábal, de 20 anos, Isidro Subsperregui e Juan Gabriel Rodrigo, de 20 anos, 9 persoas mortas dende 1976 polo uso das balas de goma. Máis da metade non pasaba dos 21 anos. Aínda é posible que falten nomes nesta lista, pois, como aseguraron varias testemunhas no 2014, as balas de goma foron utilizadas para dispersar a varios migrantes que faleceron cando intentaban acceder a Ceuta por mar. Por iso queremos apelar á sensatez e á responsabilidade dos membros do pleno desta corporación para que, asumindo con bo sentido democrático a competencia compartida que este Concello ten no mantemento da seguridade cidadá, exprese o seu rexeitamento ao uso de armas de especial perigosidade por parte dos corpos de seguridade. O seu uso nesta cidade non é necesario. Pon en perigo a vida e a integridade física das persoas e menoscaba a confianza que os poderes públicos deben inspirar na cidadanía. Moitas grazas. Gracias a ti, David. E para pechar as quendas de intervención dos veciños e veciñas sería a quenda de María del Carmen Beltrán en representación da Asociación Oxfam Intermón.
Boas tardes, ben queridas concelleiras e concelleiros do Concello de Compostela, ilustrísimo señor alcalde Martiño Noriega. Queríamos, antes de nada, agradecer a iniciativa da señora concelleira Concepción Fernández, que facilitou a posibilidade de estar hoxe aquí para presentar a que nos denominamos campaña Zona Libre de Paraísos Fiscais, no marco da cal se inscribe e se entende a proposta de moción pola transparencia nos paraísos fiscais, que vostedes votarán hoxe neste pleno. A campaña Zonas Libres de Paraísos Fiscais é unha iniciativa de Oxfam Intermón, a pesar de que a idea non é nosa, e ten algúns antecedentes na Comunidade Foral de Navarra e en países como Francia e Finlandia. Esta iniciativa conta xa con apoios en España por parte de diversos colectivos, concellos e entidades preocupadas polas políticas fiscais e as consecuencias que estas teñen no aumento das desigualdades e a protección das políticas públicas. Hai tempo que se busca o xeito de frear o impacto que a existencia dos paraísos fiscais teñen na nosa economía, coa terrible consecuencia do fraude e a elusión fiscal. Como xa sabemos, o impacto da elusión fiscal cifrouse en 6 billóns de dólares que se moven de xeito opaco a estes paraísos. As empresas, por exemplo, do IBEX 35 teñen case 1.300 filiais nestes paraísos e a súa presenza triplicouse durante a crise. Mentres, seguimos loitando por unha armonización fiscal na Unión Europea para endurecer as penas ao fraude e á elusión fiscal, un camiño de longo percorrido. Son moitos os cartos que vemos que se escapan inxustamente do horario público. Esta proposta que hoxe se presenta aquí ten por obxectivo que os concellos, na medida das súas posibilidades, se impliquen nesta loita. A proposta, tal como se redata na moción presentada, busca dar os pasos precisos para que os concursos públicos favorezan a empresas que teñan condutas fiscais responsables, e isto pola evidente competencia desleal respecto a aquelas que non as teñen e que, polo tanto, van dispoñer de máis recursos, o cual supón unha injusticia flagrante neste terreo de xogo. Somos conscientes da dificultade de levar isto a termo. Creemos que hai dúas vías, unha vía política, a que hoxe empeza neste Concello, e unha vía técnica para implementar a proposta, e que é un camiño que coa axuda de expertos xa estamos empezando a traballar. Unha das vías que se pode traballar para facer efectiva esta declaración política é que as empresas licitadoras asinen unha declaración na que afirman non realizar operacións financeiras en paraísos fiscais e que sexan consideradas delitivas, incluindo aquelas constitutivas de delito de branqueo de capitais, fraude fiscal ou contra a facenda pública. Se durante o período de execución do contrato aparecen evidencias de que a empresa incurriu neste tipo de prácticas e, en consecuencia, se verifica falsidade na súa declaración, poderán derivarse penalizacións que poderían chegar á resolución do contrato. Somos moi conscientes das dificultades que se presentan, aquelas relacionadas coas cuestións relativas á libre competencia a nivel europeo e aquelas relacionadas coa definición exacta do que entendemos por paraíso fiscal. Pero creemos que é moi importante que haxa concellos como este de Compostela e tantos outros que xa o están implementando que amosen vontade política de acabar coa lacra dos paraísos fiscais, facendo o que estea nas súas mans para conseguilo. Nós, como impulsores da campaña, nos comprometemos a continuar traballando para posibilitar o maior número de vías técnicas que permitan facer efectivas estas resolucións políticas. De verdade, moitas grazas pola iniciativa. Moitas gracias a ti, María del Carmen, e unha vez rematadas as quendas de intervención pasaríamos xa a orde do día propiamente do pleno, indicar que os asuntos que xustificaron as intervencións a hora dos veciños e veciñas entre o público serán tratados ao longo da convocatoria da sesión, ben sexa como proposicións ou como mocións, non en diferentes momentos da mesma. E, polo tanto, ora tocaría seguir co orde do día, onde o primeiro punto é a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, que entendo, señor secretario, que non se atopa na sala e que, polo tanto, simplemente deixar constancia. E pasaríamos ao punto número 2, que é a ampliación de usos na reserva de equipamento DOC 15 de Fontiñas. Si faz en defensa do punto, Jorge. Moi boas tardes a todos e a todas. Traemos hoxe a ampliación dos usos dotacionais da parcela DOC 15 de Fontiñas. Para explicar esta ampliación de usos, gustaríamos explicar que na cidade de Santiago de Compostela viven máis de 25.000 persoas maiores de 60 anos, das que 3.800 viven soas. A ninguén se lle oculta que o envellecemento, a soidade da poboación,
A enfermedade e a independencia non é só unha cuestión de números, senón que son prioridades que teñen que ser incorporadas na planificación das políticas públicas e no deseño dos espazos e servicios á cidadanía para abordar os retos do século XXI neste Concello. Actualmente no noso Concello existen únicamente 3 recursos dependentes da Xunta de Galicia para esta atención aos nosos maiores. Estaría a residencia de centro de día situado na Porta do Camiño, con 84 prazas para persoas válidas, a residencia e centro de día situado en Volta do Castro, con 150 prazas para dependentes, e a residencia da Fundación José Otero e Carmela Martínez en Pontepedriña, con 150 prazas para persoas dependentes. Esta oferta, ademais, non é únicamente para os veciños de Santiago de Compostela, sino que, ao ser recurso da comunidade autónoma, está aberto a toda a poboación de Galicia. Este número de prazas é claramente insuficiente para atender as necesidades da poboación do Concello de Santiago, polo que tras entablar conversas ca Xunta de Galicia a posibilidade de que esta acometa a construción dunha nova residencia de maiores na nosa cidade, propoñemos o cambio de uso desta parcela dotacional para ampliar, perdón, non un cambio de uso, para facer unha ampliación de uso que era docente e poder permitir tamén o asistencial para esta parcela. Entre as alternativas posibles que se estudiaron en Fontiñas, esta parcela que, como decimos, tiña un uso docente, resultaba que era máis aceitada para esta finalidade tanto pola súa accesibilidade desde as principais vías de comunicación, como tamén polo seu emplazamento nun contorno que conta con importantes espazos verdes e áreas de ocio e esparcemento. Por estes motivos, propónse dar os pasos necesarios para ampliar o destino urbanístico desta reserva de solo inicialmente prevista para uso docente, autorizando o uso específico de equipamento asistencial, asustando deste xeito as previsións do planeamento ás necesidades reais da sociedade. O artigo 42.5 da Lei do Solo habilita o Concello para acordar o cambio de uso dos terreos reservados para equipamentos públicos por outros usos dotacionais públicos diferentes, sempre que se manteña a titularidade pública a través dun acordo plenario adoptado por maioría absoluta sen necesidade de seguir o procedimento de modificación do plan. E por iso, polo que hoxe traemos a proposta de aprobación polo Pleno Municipal de ampliación do uso permitidos na reserva de equipamento na parcela DOC 15 a fin de permitir, ademais do docente asignado polo vigente plan parcial, os seguintes: uso asistencial, administrativo e sociocultural, que poderán desenvolverse de forma exclusiva ou compartida. Entendemos que para poder dar cumprimento á demanda veciñal da poboación de Compostela, a demanda de toda a cidade para incrementar o número de prazas de centros de maiores, é necesario facer esta ampliación. Entendemos que esta parcela de Fontiñas é a máis aceitada e creemos que o que debemos de instar a Xunta de Galicia é que cumpra con este compromiso o antes posible. Por lo tanto, traemos hoxe para aprobación esta ampliación de uso. Gracias, Jorge. Señor Vencela, súa quenda. Sí. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos os compañeros e compañeras de corporación e a toda a xente que nos acompaña hoxe nesta sesión plenaria. Eu vou tratar de ser breve porque a posición do Bloque Nacionalista Galego sobre este tema, pois creo que por todos e por todas coñecidas. Temos falado longo e tendido en varias sesións plenarias sobre algo que ten que ver con este punto que estamos a tratar. E certamente eu podo coincidir na intervención do señor concelleiro en que Santiago precisa urgentemente novas prazas non só residenciais para persoas maiores, sino que Santiago precisa unha moito maior e mellor dotación en materia sociosanitaria para persoas maiores. Tanto é así que desde que o señor Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galiza, non se construiu ni unha soa praza pública
dese tipo, non? Facía o señor Duarte referencia a dúas residencias construídas na época do bipartito e nomeadamente tendo responsabilidades nese ámbito o Bloque Nacionalista Galego, tanto a residencia Volta do Castro con 150 plazas para dependentes como a que tivo iniciativa privada, neste caso a Fundación José Otero en Pontepedriña con 150 dependentes, non? Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego sempre vai estar a favor de que a Xunta de Galiza asuma realmente as súas responsabilidades e dé os servicios que ten que dar a unha parte moi importante da poboación de Compostela e, polo tanto, sempre vamos a estar a favor de que o Concello de Santiago facilite que a Xunta de Galiza poida acometer eses investimentos. Ben, dito iso, claro, eu teño que facer necesariamente referencia aquí a outra cuestión, e é a ubicación. A min pareceríame estupendo que no barrio de Fontiñas houvese un equipamento deste tipo. Discutível se esa é a mellor parcela ou non, porque está ao lado dunha ludoteca que algún día abrirá e se podría complementar ese espacio con outro tipo de equipamentos, ludoteca e escola infantil. Pero, bueno, a marxe diso, non? O barrio de Fontiñas é un barrio populoso, é un barrio que no seu día tivo unha poboación moi xoven, que hoxe non é tan xoven e moita dela incluso que ten os seus maiores ao cargo, non? Por lo tanto, nada a conxetar ese respecto. O que pasa é que nesta cidade había un edificio que claramente demandaba esta instalación, que é o vello Hospital de Galeras. O vello Hospital de Galeras tiña que ser a nova residencia pública para persoas maiores nesta cidade. Claro, que foi o que se nos dixo o Bloque Nacionalista Galego durante todo este tempo? Bueno, pois que eso non iba a ser así, porque a Xunta de Galiza non tiña previsto facer unha residencia de maiores. E a nosa sorpresa é que, mira ti, que casualidade, que inmediatamente despois que se procede a venta dese inmoble por parte da Universidade, a Xunta de Galiza sorpréndenos dicindo que vai facer unha residencia de maiores en Santiago, eso sí, nova do Trinque, non? Pero que é o que máis nos sorprende? Mire usted por onde, o que hoxe podemos ler todos nos medios de comunicación. Eu, como saben, nacín en Lugo, meus pais teñen a súa casa onde nacín, onde criei, pois moi cerca do que era o vello Hospital de Lugo, non? A residencia para os que nacimos ali, non? Bueno, pois é un caso moi similar ao de Santiago de Compostela. Unha residencia, un hospital, que no seu día mobilizou todo un barrio, que cando pechou, pois tivo consecuencias importantes, evidentemente, para o pequeno comercio e hostelería da zona, pero sobre todo que quedou un inmoble pois que era un cadáver e que tiña grandes potencialidades unha vez que se creou o novo Hospital Lucus Augusti ás aforas de Lugo, non? Bueno, o Concello de Lugo, con moi bo criterio, non cesou, repito, non cesou de presionar ata conseguir unha demanda histórica desa cidade e era que aquel vello hospital se convertise pois, nun centro residencial para persoas maiores. Pois ben, que coñecimos onte? Pois que o señor Feijóo, e eu teño que dicirlo, aplaudo esa iniciativa, anuncia un investimento nada máis e nada menos que de 21 millóns de euros. Estaba ao lado da señora Fátima Báñez, non sei se o Estado vai tamén colaborar niso, na rehabilitación dese vello hospital e na creación do que chaman o primeiro Centro Integral de Saúde de Galiza. Que miren vostedes por onde é, eu dicir, parecido, é exactamente o mismo que o Bloque Nacionalista Galego ten defendido ata a saciedade neste pleno a respecto de que había que facer co Hospital Vello de Galeras. Que vai a ter? Pois vai a ter non só un centro residencial para 120 persoas dependentes, sino que vai a ter tamén un centro de saúde, un PAC, unha unidade de saúde mental, fisioterapia, atención á muller, odontoloxía. Ben, a miña pregunta é simple, por que Lugo sí e Santiago non? Bueno, eu creo que aí perdimos unha oportunidade histórica, eu alégrome de que a Xunta cambie de criterio e despois de 8 anos de goberno do señor Feijóo, casi unha década, se cree unha praza nova de tipo residencial para persoas maiores, pero desde logo creo que hai unha oportunidade perdida en termos urbanísticos, en termos incluso de memoria colectiva da cidade e en manter pois, os usos que tiña ese equipamento. Por lo tanto, nós imos votar favorablemente o cambio e ampliación de usos desa parcela de Fontiñas, pero como decía ao principio, pois eu creo que como mínimo pois temos que deixar constancia pois da posición do Bloque Nacionalista Galego, que por outra parte pois é coñecida por todos e todas vostedes.
Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeiras e compañeros de corporación, e moi boa tarde e benvidos aos diferentes representantes das asociacións, da Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiple, da Asociación de Víctimas do accidente do Albia, da Asociación Esculca e de Intermón Oxfam. Eu penso que ninguén dubida neste pleno da necesidade de outra residencia para atender as persoas da terceira idade, particularmente aquelas que son dependentes na nosa cidade. Efectivamente, o decía na súa intervención o concelleiro de Espazos Urbanos, se fala dun 21% aproximadamente dos empadronados que teñen máis de 64 anos. Por lo tanto, con toda a seguridade estamos por enriba dos 25.000, porque hai tamén pais e nais que non están empadronados, que viñeron de fora da nosa cidade a vivir, que agora son dependentes, a vivir cos fillos e cas fillas que están establecidos na nosa cidade. Por lo tanto, con toda a seguridade, a prisión é máis necesaria. Do mesmo xeito que o número do que falaba o concelleiro referente a aquelas persoas de máis de 65 anos que viven sós, pois con toda a seguridade se incrementa cando pensamos en aqueles que viven con outras persoas que teñen máis de 70 anos. Por lo tanto, efectivamente, a necesidade desa residencia é evidente para nós. Particularmente cando vemos cales son aproximadamente os prezos medios na nosa comunidade para residencias privadas para dependentes, que están por enriba dos 1.450 euros, tendo en conta que aquí temos pensións medias que moitas das veces non chegan aos 800 euros. A pregunta que a min gustaría me facerlle o concelleiro é exactamente por que se elixiu esta parcela. Diu exactamente unha razón de accesibilidade polas rúas e as vías motorizadas, pero a min gustaríame saber que outras parcelas se identificaron, e particularmente no mesmo polígono de Fontiñas, e por que esas outras parcelas pois non foron as seleccionadas. O digo claramente porque recordo que o Partido Socialista presentou aquí unha moción para aproveitar a parcela que agora se propón que sexa o chano que se construa esta residencia, para aproveitar, mentre non se construía esa posible escola infantil, pois para 130 plazas de un aparcamento en superficie. Lembro que foi aprobado por maioría absoluta neste pleno, que abstención, neste caso, de Compostela Aberta. Estou falando do pleno de maio de 2016, polo tanto, hai máis dun ano. Eu digo tamén porque existe unha outra parcela, concretamente unha de 2.800 metros cuadrados, que está tamén no polígono de Fontiñas, fronte a un parque que podería ser un elemento esencial para o lecer e disfrute dos nosos maiores ali residentes. Estou falando do Parque Carlomagno, porque está moi preto da área central, porque está preto do centro de saúde, porque está preto do centro sociocultural e tamén está preto da saída e, polo tanto, da conexión co casco histórico. Ademais, apostar por esta parcela pois permitiría a reurbanización, o remate da reurbanización da Rúa Jaca. Gustaríame, polo tanto, coñecer as motivacións, neste caso, do grupo de goberno. E a verdade é que, xa que estamos falando deste tema, pois sí que me gustaría tamén lembrar que Santiago de Compostela, como o resto de Galicia, pero falamos da nosa cidade, está necesitada de prazas de hospital de día para xeriatría, de camas de media estadía e de convalecencia, e tamén, claramente, duns recursos de hospital para xeriátricos. Por lo tanto, estes son datos da Sociedade Española de Xeriatría e gustaríame lembrar tamén esas necesidades. Moitas grazas. Ao noso voto, en calqueira caso, vai ser favorable. Gracias, señor Paco Reyes. Señor Agustín Hernández. Teresa. Buenas tardes a todos, compañeros y personas que asisten a pleno hoy. Nosotros nada, únicamente decir que vamos a votar favorablemente porque nos vamos a ceñir al tema que tratamos, que es la ampliación de usos, y por lo tanto consideramos acertado añadir un nuevo uso dotacional a un uso que ya es dotacional y nos parece adecuado, con lo cual votaremos a favor. Gracias. Jorge. Sendo moi breve, comparto plenamente as opinións de Rubén en canto á necesidade de que este goberno autonómico impulse, despois de 5 anos, a creación de novas plazas, creo, de 8 anos, perdón. Creemos que é unha necesidade que asuma a súa responsabilidade. Por desgracia, a parcela do vello hospital é titularidade desde o ano 2003 por un acordo
tomado en este pleno no ano 2003 é titularidade ou era titularidade da universidade, que decidiu vendelo, polo tanto non está en mans municipais para poder cedelo, está en mans privadas e anteriormente en mans da universidade. Cando a nós nos piden unha parcela é porque prefiren unha cesión que non comprar esta parcela do antigo hospital. A necesidade e a demanda de máis centros de maiores, creo que compartimos que, ademais dese de Fontiñas, podería ser necesario outro en Galeras e posiblemente algún máis na cidade. Neste caso, o que facemos é poñer a disposición da Xunta esta parcela, e por dar contestación a Rubén, a Paco, esa parcela da que falas é unha parcela asistencial, está máis cerca das vías rodadas, máis ruido, e sobre todo falas de que está máis cerca do parque, pero entendemos que esta ten unha ventaxa, que é máis cerca da piscina, da área recreativa, do parque de Brañas de Sar, que é unha zona verde realmente máis accesible para todas as persoas, porque o parque de Carlomagno, como sabemos, é unha gran costa que para ese talud da montaña. Ademais, hai un criterio que fai desde o punto de vista de inclusión social, que este combinado cerca do centro de maiores, a súa cercanía cos centros educativos infantiles, que parece conveniente que pode estar aí rematando esa peza urbana, e quedaría aberta, ou eu deixaría aberta hoxe, a posibilidade de que esa outra área asistencial que está máis cercana ás vías de comunicación puidera acometer, sendo necesario, ese aparcamento disuasorio, periférico, para poder dar ese uso aos que se desplazan en vehículo. Pero entendíamos desde os servizos técnicos de urbanismo, se entendía que esta parcela cumplía mellor con algúns criterios que son a maior cercanía ao parque de Brañas de Sar, a esas sendas peoniles para poder disfrutar, que era positivo tamén a cercanía ca ludoteca e ca escola infantil, e, polo tanto, parecía que esta parcela máis resguardada de eventos, máis resguardada dos ruidos da vía pública, parecía máis aceitada para este uso. Gracias, Jorge. Algo que engadir, Rubén? Algo que engadir, Paco? Pasaríamos logo a votación, que eu entendo que é favorable por unanimidade da corporación. Téndese por unanimidade. Por acordo de Xunta de Portavoces, o punto 3 e o 4 vanse votar evidentemente de maneira separada, pero vanse cinguir a un debate único, co cal eso que se acordou, e a defensa inicial damos os dous puntos neste debate único. Vai a facer María Rozas. María, túa quenda. Moi boa tarde a todos e a todas. O primeiro dos expedientes que traemos, refírome ao expediente de crédito extraordinario 2007 CREST 01 para investimentos en servizos sociais, relacións veciñais e parque móvil. É un expediente de 81.000 euros, dos cales 50.000 son para a adquisición de aplicacións informáticas no Departamento de Políticas Sociais, en concreto unha aplicación informática para a xestión das bolsas de comedores escolares e de material escolar, e tamén de realización de actividades extraescolares, e outra aplicación informática para a xestión do servizo da axuda no fogar, que permitirá automatizar tarefas que actualmente fanse no servizo de forma manual e reducir a carga de traballo que non achega un valor engadido, e que consume moito tempo de traballo. Así, de forma automática poderánse realizar cálculos económicos ou asustes de horas de servizo que agora mesmo fanse de forma manual. Trátase, por tanto, dunha achega para mellorar a modernización, para seguir dando pasos na administración electrónica do Concello, neste caso no Departamento de Políticas Sociais. A segunda parte deste modificativo do orzamento son 21.500 euros para adquirir dende o Concello 2 vehículos eléctricos, en concreto para os departamentos de Parques e Sardíns, Proxectos e Obras, e propónse a adquisición destes vehículos eléctricos que ademais son de segunda man e que temos coñecemento do seu perfecto estado
do seu perfecto estado, e desta forma pois, contribuímos cambiando vehículos vellos do Concello que consumen moito por vehículos que son respetuosos co medio ambiente, e tamén damos, pois, facemos ese tipo de políticas desde a institución, non desde o Concello. A partida que se utiliza para financiar este proxecto é un sobrante que había nun proxecto de investimentos do ano 2014, dunha baixa que existiu no 2014 e que estaba pois dispoñible. E por último, neste primeiro expediente, no punto número 3 da orde do día de hoxe, propónse 10.110,76 euros para a adquisición de carpas para as asociacións veciñais, que así lles permita pois, realizar as múltiples actividades que teñen as asociacións e que tamén poden ser de uso para outro tipo de asociacións que non sexa o tecido veciñal. Trátase de 3 carpas e a proposta foi aprobada por unanimidade no Consello de Relacións Veciñais na última xuntanza do 22 de marzo de 2017. Esta sería a primeira parte, o primeiro punto dos expedientes que hoxe debatimos, o punto número 3 da orde do día. En relación ao punto número 4 da orde do día, a aprobación do expediente, non sei se ler este título tan largo, a aprobación do punto número 4, que se compón de dúas partes. Por un lado, dun suplemento de crédito de 200.878,41 euros e dun crédito extraordinario de algo máis de 1.200.000 euros. Trátase de aplicar o que antes era o chamado PAI na Deputación. O 23 de febreiro de 2017 a Xunta de Goberno Local acordou a proposta do Concello de Medio Rural a participación no Plan Único da Deputación, e con data de finais de xuño, a Deputación aprobou este plan presentado por Santiago de forma definitiva. Do que se trata, por un lado, é de amortizar pois débeda de forma anticipada. A Deputación ten unha concesión de financiamento dun préstamo en condicións moi vantaxosas económicamente, a cero intereses, 2 anos de carencia e 10 anos de amortización. Isto que nos permite amortizar pois débeda de forma anticipada, continuar saneando as contas do Concello e aforrar en intereses que actualmente estamos a pagar a entidades bancarias. A segunda parte do expediente é a autorización da outra parte deste préstamo da Deputación, 292.000 euros, que irían para 2 proxectos no rural, continuando pois o noso compromiso de destinar as contías do Plan Único da Deputación ao rural. O primeiro dos investimentos é a ampliación das redes de abastecemento e saneamento nas parroquias da Lins, Laraño e Sabugueira. É unha demanda histórica da zona que carece a día de hoxe dun servicio básico como é o saneamento e o abastecemento. É un proxecto que ten un orzamento de 152.000 euros. E o segundo dos proxectos a financiar con este programa da Deputación son 2 pistas polideportivas no lugar de Carregal e un parque biosaludable no entorno da Igrexa do Piñeiro no Eixo. E por último, a última parte do expediente é, por un lado, dar de alta dos novos proxectos que non están no orzamento do ano 2017 do Concello e que foron aprobados pola Deputación nese plan. Son, en concreto, a implantación de equipos deportivos e de ocio na Lavacolla e a mellora da pavimentación do viario de acceso ás Pereiras. E, ademais, asustar outros proxectos que están no orzamento do Concello no ano 2017 que finalmente teñen unha pequena diferencia no importe, son diferencias non sustantivas que no momento de elaboración do orzamento no ano 2016 pois co que finalmente se aprobou teñen pequenas diferencias. En resumo, modificación do anexo de investimentos para adquirir vehículos eléctricos, carpas para asociacións veciñais e aplicacións informáticas e adaptar o noso orzamento finalmente aprobado polo Plan da Deputación fai unhas semanas que supón amortizar débeda de forma anticipada, aforrar en intereses e dar pois máis investimentos para o rural seguindo pola nosa aposta de equilibrio territorial e sobre todo en investimentos que son pois necesidades básicas no noso rural. Gracias, María Rozas. Señor Rubén Cela. Grazas, señor alcalde. Procurarei
ser breve neste punto e facer tres apuntes simplemente. O primeiro deles é que ningún dos dous expedientes de modificación de crédito que se plantexan hoxe neste pleno, desde o noso punto de vista, revisten ningún tipo de problema desde unha perspectiva técnica, non? Mais alá de que certamente se podría explicitar e explicar mellor a necesidade de facelos e de por que non poden agardar o seguinte exercicio, pero en calquera caso é unha cuestión menor desde un punto de vista técnico. Para nós non hai ningún problema, non? A cuestión é que desde unha perspectiva política para nós hai cando menos tres cuestións que son claramente discutibles, non? En primeiro lugar, as partidas que se minoran, non? Porque para facer estes investimentos pois hai que retraer os recursos de outras partidas, non? E non é indiferente cales son esas partidas. En concreto, pois para nós, creo que non é tampouco un moi bo sinal que o grosso, no caso do primeiro expediente, de onde se retrae o diñeiro, pois son as transferencias, unha partida de transferencias non nominativas da asistencia social primaria, en concreto 50.000 euros, non? Nin outra partida de algo máis de 10.000 euros que de actividades no ámbito de entidades veciñais, non? En segundo lugar, as propias cuestións que se plantexan facer, non? Nos non discutimos ningunha das tres no primeiro dos expedientes. Fan falta ese tipo de plataformas informáticas que poden facilitar e agilizar o traballo nun departamento que non se caracteriza precisamente por dar en tempo e forma solución pois os problemas e as demandas que teñen persoas pois con necesidades moi específicas e normalmente moi urxentes, e, por tanto, todo o que se faga nese ámbito benvido sexa. Hai outros ámbitos que estaban pendentes, por certo, algún do que depende directamente da propia concelleira, como temos falado aquí, e como había un compromiso, por exemplo, para o pago de impostos a carta ou outro tipo de cuestións que tamén requerirían pois da actualización, como se ten comprometido aquí, pois das plataformas informáticas para poder facelo. Por tanto, non discutimos que fagan falta, non discutimos que fagan falta carpas, que o asociacionismo desta cidade pois fai un moi bo uso das mesmas, nin que sexa positivo cambiar pois vehículos máis antigos por vehículos máis novos e, ademais, neste caso, menos contaminantes. Outra cuestión é se a hora de facer expedientes de modificativo de crédito estas teñen que ser as prioridades, non? A min, desde logo, ocurriríanseme unhas cantas antes que estas. Unhas cantas. A comezar, por exemplo, o modificativo de crédito que se puido facer no seu día para habilitar unha partida, por exemplo, para os comedores escolares e poder ter licitado para garantir que en tempo e forma estiveran. Bueno, Venezuela serás ti, Manolo. Manolo, está na súa quenda, non se pode interrumpir. Disculpa, Rubén. Non, é que... En fin. Bueno, como dicía, un modificativo de crédito puidose facer no seu día para habilitar unha partida para poder licitar en tempo e forma, por exemplo, os comedores escolares e garantir que o inicio do curso escolar pois estén adxudicados como previsiblemente pois non o van estar, non? En calquera caso, como digo, non discuto as tres cuestións que se propoñen, simplemente dicimos que desde o punto de vista do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego pois habría cuestións que serían, desde o noso punto de vista, pois máis urxentes e máis necesarias. E, por último, no segundo dos expedientes, que para nós non plantexa ningún problema, porque, como comentaba a concelleira, pois fundamentalmente o que son, no maior dos casos, pois axustes menores, hai outras dúas cuestións pois que tamén nos parecen que son subliñables, non? En primeiro lugar, que demostran pois certa falta de previsión e de rigor a hora pois de plantexar os proxectos tanto a propia Diputación como a hora de elaborar o propio orzamento municipal do Concello, non? E é evidente con algúns dos axustes e reaxustes que se plantexan nese expediente, non? E, por outra parte, pois porque supón un aumento en 200.000 euros aproximadamente do endeudamento. Por iso, con respecto ao primeiro dos expedientes, con respecto ao segundo dos expedientes, pois o noso voto vai a ser favorable, e con respecto ao primeiro dos expedientes será de abstención. Gracias, Rubén. Paco Reyes, a súa quenda.
Grazas, señor alcalde, novamente, boa tarde. Ben, con respecto ao primeiro expediente, a primeira proposta, pois o que temos que dicir é que non estamos totalmente de acordo na necesidade, particularmente no que fai referencia ao software e aos equipamentos informáticos, para poder xestionar correctamente e dunha maneira máis áxil e máis efectiva as becas de comedores escolares e a axuda no fogar. Nos entendemos que tamén sería necesario para poder dinamizar o programa Compostela Máis, é algo que vimos dicindo dende hai meses e, polo tanto, compartimos esa necesidade para poder levar adiante estes programas e para poder executar o orzamento que existe. O que acontece é que a proposta, tal e como está presentada, nos plantexa algunhas cuestións. A primeira, se isto é prioritario, por que non se orzamentou no seu momento? Quer dizer, levamos xa 3 meses co orzamento vixente. É dicir, agora é urxente facelo en xullo, porque agora e non no momento que se orzamentou. Esta é unha das primeiras preguntas. O seguinte que xenera certa perplexidade, efectivamente, son as fontes de financiamento. A primeira, que sexa precisamente transferencias non nominativas, é dicir, as de concurrencia competitiva de asistencia social primaria, ou que sexa actividades culturais de asociacións de veciños, a verdade é que unha certa sorpresa sí que causa, insisto. Non estamos en contra de que se adquiran as carpas, que con toda seguridade van ser moi ben empregadas polas asociacións de veciños. Non estamos tampouco en desacordo con que se adquiran uns novos equipamentos móviles, neste caso os coches eléctricos, porque van ser moito máis respetuosos co ecosistema, pero sí que sorprende que, fundamentalmente, as dúas grandes partidas desta proposta saian de transferencias non nominativas de asistencia social primaria e de actividades culturais de asociacións de veciños. O seguinte que gustaríame facer un pequeno comentario con respecto a esta cuestión é que faise na explicación, na motivación da urxencia, a mí chamoume a atención porque di que para a adquisición do software e unha aplicación para a xestión do servicio de axuda no fogar, asistente de xestión que automatiza as tarefas do servizo de axuda ao fogar e reduce a carga de traballo que non achega valor ao servizo. Eu teño a impresión de que todo o traballo achega valor ao servizo. Outra cousa é que pode ser máis eficiente facelo a través dun aplicativo informático. Vale, pero eu entendo que todo o traballo, as horas de traballo de todas as persoas que están traballando precisamente para a mudanza e para cuadrar todos os cadros horarios, a verdade é que eu entendo que todos eles merecen o recoñecemento do valor que achega. Con respecto á segunda proposta, atopámonos con unha reformulación dos investimentos, e volvo a decir un pouco mesmo, é dicir, se reformulan cando levamos 3 meses da entrada en vigor dos orzamentos deste ano 2017. E algunhas puntualizacións tamén nese sentido. Nos non imos discutir ninguna das adicacións das habilitacións de crédito, pero sí que sorprende, por exemplo, digo simplemente, sorprende, non aparece nada para financiamento de pago a proveedores. No que fai referencia á reducción da débeda, sí que me gustaría sinalar o que se di claramente na páxina 5 do informe de intervención, que di claramente que este expediente sí que incrementa, estou lendo textualmente, sí incrementa o volume de endebedamento. Ademais, é unha cuestión que entendo que é interesante, porque di que, claro, que o que hai que facer é unha valoración cando unha parte importante dos investimentos financiados mediante créditos atópanse sen realizar. É dicir, se van modificando os orzamentos, se vai modificando o seu destino, pero resulta que non se executan. Por lo tanto, chega un momento que o que temos é préstamos para financiar os préstamos que previamente solicitamos e que non somos quen de executar. Nos entendemos que ese é unha cuestión, un problema. Por certo, a reducción da débeda é unha reducción, é certo, do tipo de interés, é certo, os intereses aí se reducen, pero o principal é que seguir amortizando. Por lo tanto, nese sentido, nos plantexamos que o noso voto vai ser de voto favorable a este segundo expediente e abstención ao primeiro expediente. Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. Agustín, Manuel Marte. Breve neste punto, porque, vamos a ver, nos imos facer simplemente dúas puntualizacións
temos que partir do feito de que este expediente vai encamiñado fundamentalmente, sobre todo que o tema do POS a facer investimentos na nosa cidade. Entonces, nós non somos os que escollemos as obras que figuran aí dentro, é responsabilidade do equipo de goberno recoller esas obras, por si esas obras son correctas ou non, dirá o tempo, e xa será obxecto de debate como se executen as mesmas no que na conta xerán. Pero sí que quero facer dúas puntualizacións con respecto á modificación de crédito máis importante, que é a relativa ao plan da Diputación. Unha primeira relativa á propia Diputación, que ven a ser unha especie de crítica de sexo, non? E que esperemos que para o ano que ven, no 2018, o plan de obras da Deputación non pase como esta vez, este ano 2017, que foi a primeira vez que nos últimos 4 anos non se aprobou no primeiro trimestre do ano, nun pleno da Deputación. Esperemos que isto fora única e exclusivamente polo feito da refundación que fixeron e que non se convirta nunha tradición, porque canto máis se retrase este tipo de actuacións, peor é para todos os concellos, neste caso para a nosa cidade, a cidade de Santiago. E unha segunda curiosidade é con respecto ao equipo de goberno. Eu lembro que o 18 de febreiro, neste pleno, aprobouse inicialmente o orzamento do Concello, que tiña un anexo de inversións. Nese anexo de inversións recoñíanse 5 obras que estarían financiadas co plan da propia Deputación. E agora traésenos unha proposta e dice que con posterioridade a esa aprobación do orzamento que foi necesario facer unha reformulación. E isto sí que, a verdade é que me chama a atención, ¿no? Porque na rolda de prensa que se diu o 18 de febreiro para vender a aprobación inicial dese orzamento, cando se relatan as obras que van a ser financiadas con cargo á Diputación, non se citan as que están recollidas no anexo de inversións. Cítanse as obras que con posterioridade, 5 días despois, o día 23 de febreiro, solicitáronse á Deputación a través dun acordo de Xunta de Goberno Local, unha Xunta de Goberno Local extraordinaria e urxente, na que faltaban a mitad dos membros da mesma. Entón, por iso, agora temos que traer un crédito extraordinario financiado con baixas por anulación. Hai que anular o que estaba no anexo de inversións que non coincidía co informe económico financeiro, pero hai que ter en conta que esa rolda de prensa que se diu por parte da concelleira entendo que está fundamentada no informe económico financeiro, porque ese informe económico financeiro non coincide co anexo de inversións, pero sí coincide cas obras que se solicitaron 5 días despois, incluso as cantidades. Porque aquí falase de que hubo un reaxuste de cantidades, pero, home, en 5 días eu creo que cousas moi graves tampouco poden suceder para que haxa que cambiar 5 obras. En algún caso o cambio pode ser de 40.000 euros, os cambios están entre 10 e 40.000 euros nas obras, non só na denominación das mismas, sino tamén tal. Entonces, en fin, eu creo, xa falei neste pleno outras veces, que faltaba planificación por parte do equipo de goberno en determinados asuntos, o voceiro do BNG falou de que faltaba previsión, pero o único certo é que se esas 5 obras que se solicitaron o día 23 á Deputación estuveran xa recollidas no orzamento que se aprobou inicialmente 5 días antes e que se venderon ese mismo día, como que estaban xa recollidas no orzamento, agora mesmo non faría falta traer esta modificación de crédito, xa se poderían estar licitando, pero ahora temos que esperar, bueno, os cidadáns terán que esperar 15 días, que como ahora os días son hábiles, xa non conta sábado e domingo, ao final é un mes, é dicir, hasta setembro, no mellor dos casos, non se inicia ningún tipo de licitación con relación ás mesmas. Entonces, eu pido que para outra vez este tipo de cousas se planifiquen millor. E repito, nós non nos imos opoñer a que se fagan investimentos na nosa cidade e, por lo tanto, ímonos abster. Gracias, Manuel. María. Bueno, boa tarde de todo. Por aclarar algunhas cuestións. Primeiro, do aquí falado sobre as partidas que se aminoran para dotar estas propostas de investimentos. No propio informe do expediente teñen informes das facturas dos servizos, tanto de políticas sociais como de relacións veciñais, no que indican que aminorar esas partidas faise sen ningún tipo de deterioro no servizo e no resto de gastos e propostas do propio servizo. Non o teñen asinado polos xefes de servizo de cada un dos departamentos.
a partida de transferencias nominativas que parece que preocupa pois a diferentes grupos da oposición ten unha contía, recordemos, no orzamento 2017 de 1,5 millón de euros, o cal 50.000 euros para adquirir unha aplicación informática que, por favor, que ninguén me malentenda, non é que non valore o traballo que fai o departamento, ao contrario, valoro moito, pero as funcionarias do departamento que fan ese traballo de forma manual son as principales interesadas nestas aplicacións informáticas, pois eses 50.000 euros que se aminoran nas transferencias non nominativas supoñen un 0,03 da propia partida, non? E os propios xefes de servizo pois garantizan que non se producirá ningún tipo de deterioro no servicio provocado por esta minoración. Entonces, nese sentido, o traslado para que estean tranquilos os diferentes grupos da oposición, non? Sobre outras cuestións que aquí foron comentadas, un orzamento, como ben saben, é unha estimación. O orzamento do ano 2017, ainda que foi aprobado o 15 de febreiro, levaba un período de tramitación administrativa previo. O orzamento, os datos foron elaborados a finais do 2016 e, bueno, como estimación, pois sempre pode haber despois necesidade de modificación. Non é a primeira vez, nin será a última, que se traia a modificar un orzamento o pleno, non? Hai anos que se trouxo 3 semanas despois de aprobalo. Non vai a ser esta unha excepción. Neste sentido, sobre o preguntado por varios grupos, as diferencias que hai de proxectos, de importes de proxectos, non son substantivas, non? Por poñer un exemplo, as obras de mellora do firme do cruce de Chorente de Nemenzo a Busto, que era un proxecto que estaba no orzamento do 2017, a diferencia dese proxecto agora mesmo é unha diferencia de 44,37 euros nun proxecto que ten case 200.000 euros de orzamento. Que pasou? Pois que finalmente, cando se elaborou o proxecto polos técnicos, pois foi por algo menos do que inicialmente se esperaba, non? Entonces realízase ese asuste. Sobre a pregunta, esa vou rematando, sobre a pregunta do Partido Socialista do plan de proveedores, este Concello non tiña facturas pendentes cando se enviou o plan único á Deputación de máis de 3 meses, que era o requisito que indicaba a Deputación. Non existían facturas pendentes no Concello de máis de 3 meses, que era o requisito da Deputación, así que non existe plan de proveedores, non? Nada máis, agradezo os votos favorables, nada máis, moitas gracias. Tamén as abstencións. As agradecemos. Rubén, a túa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, brevísimo, porque non teña pensado usar a segunda quenda, só por decirlle unha cousa a señora concelleira. Decía que nos no que era o expediente que figuraban informes dos diferentes departamentos dicindo que esas minoracións nesas partidas que non supuñan ningún problema ni ningún deterioro grave no servicio e que nos lo trasladaba para a nosa tranquilidade. Eu tranquilo, estou tranquilísimo, vamos. O problema non é ese. O problema é que é normal que haxe un técnico municipal que diga que non hai problema en derivar eses recursos a outro sitio se non hai previsión de gastar eses recursos. É que ese é o problema. Claro, e este debate ten moito que ver co debate da liquidación do exercicio pasado. Claro, se eu deixo sin gastar centos e centos de miles de euros en diferentes departamentos, a ver quen é o técnico listo que di que hai algún problema en retrotraer dunha partida que sabes que non a vas gastar porque non executas nin o 30%, non? Claro, o problema non é ese. O problema é se hai necesidades ou non hai necesidades nesta cidade para que a partida de transferencias non nominativas de asistencia urxente se deberían agotar ou non. Esa é a pregunta. E onde está o problema, non? Entón, tranquilos, vamos, tranquilísimos. Non se preocupa a señora concelleira que non vamos perder o sono por isto. Ahora ben, certamente, modificativos de créditos houbo sempre, a mí non me parece nada do outro mundo e non lle vexo ningún problema. E sobre todo, se son para ben, que eso xa o veremos no futuro. Ahora, na argumentación,
Bueno, eu hai dúas cuestións que se incidían nas primeiras quendas que eu creo que son importantes, non? Bueno, pois eu creo que certamente sí que hai unha certa falta de previsión, de seriedade, de rigor a hora de elaborar algunhas cousas, sobre todo se vemos a pouca diferencia temporal que hubo entre o orzamento e a petición á propia Deputación. Creo que certamente hai outras necesidades máis acuciantes que algunhas das que se plantexan, aínda que todo o que se plantexa a nós nos parece correcto, e en último lugar consideramos que certamente no caso do expediente que ten que ver directamente cas obras financiadas pola Diputación, pois creemos que hai unha parte que non ten maior problema, e despois é unha cuestión moito máis discutible e máis filosófica, se quere, que ten que ver con que carácter ten, e se quere incluso nunha dialéctica dereita-esquerda, a minoración anticipada de débeda. Porque este debate tivemos nesta sesión plenaria moitas veces, eu en concreto moitas veces co señor Conde Roa, non? Bueno, mantíamos posicións antagónicas. Bueno, moi discutible, non? Gracias, Rubén. Paco. Sí, brevemente, comentar primeiro que a necesidade de urxencia dos soportes informáticos existían há 6 meses, cando se elabora e se presentan as contas para aprobación do orzamento, non soamente agora, existían xa entón. Segundo, eu tranquilidade toda. Eu sumo-me o comentario que ten feito o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Claro, a mí o que máis me preocupa é que cando chega a liquidación 2017 atopémonos que o 48% de axudas sociais non se executou. Eso sí que me vai preocupar. Agora, os 50.000 euros que non van influir no desenvolvemento das axudas sociais, bueno, habería que preguntarlle a aqueles que sí que poderían ter sido receptores deses 50.000 euros, pero bueno, a eles os teremos que preguntar. Con respecto a outro tema, eu non vou entrar, xa o dixen, nos parecenos ben os investimentos que se van facer, poderían ser outros, pero eses que se van facer nos parecenos ben. O que sí teño claramente que insistir no tema da débeda, é dicir, que o máis urxente, o máis necesario para esta cidade con máis de 9.000 persoas en situación de desemprego que buscan un emprego non atopan. Amortizar a débeda ou investir o diñeiro que temos precisamente para xerar riqueza e xerar emprego. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, Manuel. Nada que decir. Pasaríamos logo, señor secretario, ás votacións por separada, damos os dos puntos, primeiro o punto número 3 e logo o punto número 4. Votos a favor do punto número 3, aprobación do expediente de audición de crédito extraordinario 2017 CREX 01 para investimentos en servicios sociais, relacións veciñais e parque móvil. María. Votos en contra. Abstencións. Punto quedaría aprobado cos votos a favor de Compostela Aberta. Punto 4, aprobación dos expedientes de audición de crédito e baixa de orzamentos 2017 baixa 01 por importe de 658,25 euros, de suplemento de crédito 2017 suple 01 por importe de 200.878,41 euros e de crédito extraordinario 2017 CRES 02. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Perdón, non recollín o voto do PSDG. A favor. Gracias. Con que o punto tamén quedaría aprobado. Moi ben, gracias, señor secretario. Pasaremos ao punto 5, que é a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a situación que se está a vivir na Rúa Fernando III Santo, a resposta que debe dar o Goberno local. Alejandro, súa quenda. Luís, ti non funciona o micrófono de Alejandro, sabrás? E que hoxe recibimos a todos os nenos dos centros socioculturales en Divero trebellando nel e... Acordaste que lle botaron, algúns lle berraron por andar cos aparatos? O se queres o micro, Alejandro, por se non queres. Paso este micro.
Gracias, alcalde. Buenas tardes. Bien, durante meses, como recuerdan, tuvimos conocimiento por vecinos y a través también de los medios de comunicación de la situación que se vivía en una céntrica calle de Santiago, en Fernando III el Santo. El grupo municipal quiso que ese testimonio vecinal llegase al pleno municipal y así fue. Y ese testimonio vecinal ofrecido en este pleno ha sido tan elocuente que ha de remover cualquier indolencia o cualquier pasividad. Hablamos de una situación que afecta a las condiciones de urbanidad y de convivencia de la calle y que afecta también a la seguridad. Hablamos de muchas familias y de muchos vecinos que se ven obligados a soportar ruidos, prácticas obscenas, atentatorias de la dignidad humana, comportamientos insalubres, peleas, amedrentamientos, coacciones, y todo ello vinculado pues, a un particular negocio. Hablamos de una situación que perdura en el tiempo. Hablamos de la desesperación de los vecinos, de la pérdida de sus derechos como residentes, de la degradación de una calle a manos de unos individuos que se han apropiado de la misma. Hablamos de una situación ciertamente insufrible y hablamos de una situación que por momentos pues, puede resultar también peligrosa. Y hablamos también de una respuesta municipal insuficiente. Y esto, señor Duro, lo digo sin acritud y sin ánimo de desatar su susceptibilidad. Nadie pone en duda la presencia de la policía, de nuestra policía local, en colaboración con la Policía Nacional, pero la respuesta integral de la Administración no ha resuelto el grave problema. En abril preguntamos al alcalde por la situación, se nos dio una respuesta con cierto retraso y una respuesta no precisamente muy detallada. En todo caso, a la vista de la información que manejamos y de la intensidad del problema, entendemos que procede lo siguiente. En primer lugar, procede garantizar la presencia de la policía, en frecuencia, en número y en efectividad. Para ello, ha de entender el Gobierno que este es un asunto prioritario y ha de ofrecerle a la policía apoyo y confianza para que actúen con más medios y con más efectividad. Ha de garantizarle el Gobierno a la policía local el respaldo pleno en sus intervenciones. La policía local ha de saber que en sus intervenciones cuentan con el respaldo del alcalde y que el alcalde les respaldará, de acuerdo con la ley, ante cualquier incidente. Y garantizar la presencia de la policía local es también recabar la presencia, cuando proceda, de la Policía Nacional. Y en este sentido quiero recordar que hace unas semanas nuestro portavoz municipal le trasladó al subdelegado del Gobierno la preocupación por este asunto. En segundo lugar, entendemos que han de tramitarse sin dilación y de acuerdo con la ley los expedientes sancionadores por las infracciones que se cometan en esa calle. De nada valen las actas de denuncia de la policía si no se tramitan adecuadamente por parte de la concejalía responsable. Sin esa tramitación adecuada se desincentiva el trabajo. No hay nada menos motivador para un policía local que saber que se ha podido jugar su integridad física o su integridad jurídica y que su actuación no se traduce administrativamente en un expediente que disuada al infractor de nuevos comportamientos incívicos. La tramitación adecuada de la que hablamos es la tramitación preferente y la tramitación que contemple las circunstancias agravantes que correspondan. Al incívico infractor, todo el peso de la ley. Y el peso de la ley ha de contemplar la reincidencia o la reiteración en determinadas conductas incívicas. No vale sacar 2 amarillas y que el infractor siga jugando a sus anchas. 2 amarillas o una roja. Y no vale dar patadas a la convivencia porque eso son muchas jornadas sin jugar. Las sanciones, como digo, han de respetar el principio de proporcionalidad, pero respetar el principio de proporcionalidad implica 2 cuestiones. Primero, como apuntaba, tener en cuenta las circunstancias agravantes y, en segundo lugar, tal y como previene la ley, que las infracciones no salgan a cuenta. La verdad es que en esta ciudad la proporcionalidad, la ecuanimidad y la razonabilidad a la hora de disuadir comportamientos quiebra de cuando en vez y se dan situaciones ciertamente peculiares, ¿no? Es curioso, pero en esta ciudad ofrecer en la calle en horario diurno unas golosinas está mucho más castigado que ofrecer por las noches alcohol sin autorización. No entendemos por qué son ustedes tan rigurosos con el ofrecimiento de las golosinas en la calle y tampoco rigurosos con el ofrecimiento de alcohol por las noches. Sí, digo esto, señor Duro, porque hace no muchos meses a una comerciante del Ensanche, por instalar un puesto de golosinas en el centro de Santiago, le dirigieron ustedes una sanción de 1.250 euros. Y cuando este local nocturno incumple las normas, se le traslada una sanción de 300 euros. A nosotros eso es así. A nosotros no nos parece razonable. Pero insisto, nosotros lo que pedimos es que se contemplen todas las circunstancias que puedan agravar una infracción y que se atienda a ese principio fundamental de que las infracciones no pueden salir a cuenta. En tercer lugar,
La policía ha de contar con el correspondiente e inequívoco mandato legal para realizar determinadas intervenciones. Existe ciertamente un derecho a la libertad deambulatoria, pero no existe un derecho a la libertad deambulatoria que implique el menoscabo de los derechos de terceros y de los derechos de los vecinos, ni existe un derecho a la desobediencia permanente a los requerimientos de la policía. Por eso, la ordenanza tipo de convivencia de la Federación Española de Municipios y Provincias, que es la misma que la ordenanza que está en estos momentos vigente en el Ayuntamiento de Barcelona, prevé la posibilidad de desalojar de una zona a aquellos que porfíen o que se encastillen en una conducta incívica y que no atiendan a los requerimientos de la policía. Incorporar esa previsión a la ordenanza resulta importante para que la presencia de la policía local pueda resultar más efectiva de lo que resulta en estos momentos. Y por último, al tiempo que sin mayor demora se garantiza esa presencia efectiva de la policía, al tiempo que se tramitan diligentemente los expedientes sancionadores y al tiempo que se pueda tramitar una nueva ordenanza, al tiempo que eso se haga, se puede ir preparando el expediente para que, en el caso de que estas medidas anteriores no den sus frutos, bueno, pues se pueda instalar una cámara de videovigilancia que tenga un efecto disuasorio, como otras tantas cámaras de videovigilancia que en estos momentos están instaladas en la ciudad, lógicamente con las debidas garantías. En definitiva, que entendemos que no puede haber pretextos, no puede haber pretextos para no actuar, no puede haber pretextos para seguir consintiendo comportamientos incívicos en esa calle de Santiago. Sabemos que no es una cuestión sencilla de resolver, sabemos que no es una cuestión que usted pueda resolver con un decreto, con una simple orden verbal. En este sentido, quiero recordar que nuestro portavoz municipal, cuando se reunió con más de 50 vecinos hace unas semanas, actuó con una absoluta honestidad intelectual y advirtió que esta no era una cuestión de sencilla resolución, pero tampoco es una cuestión de resolución imposible, ¿no? Me viene a la cabeza aquella frase que decía un célebre político que decía: no creo que un futuro nefasto caiga sobre nosotros, hagamos lo que hagamos, pero creo que un futuro nefasto caerá sobre nosotros si no hacemos nada. Y pongo un ejemplo. Mire, en esta ciudad durante años tuvimos un problema de convivencia y de salud pública muy grave. Era el botellón, un botellón semanal. Hubo un cambio de gobierno. Hubo un gobierno nuevo, hubo una concejala de Servicios Sociales, una compañera nuestra, Paula Prado, se reunió con los trabajadores sociales, se reunió con la policía, dijo quiero acabar con el botellón y se acabó con el botellón. Es cuestión de voluntad, es cuestión de decisión. En fin, sin reproches y de una manera constructiva, acabamos de proponerles medidas concretas, medidas razonables y medidas efectivas. Ahora, señor Duro, depende de ustedes. Gracias, Alejandro. Esquecime de decir que había unha emenda do BNG a moción que para que aclaredes si se acepta, si no se acepta. Sí, la enmienda no la aceptamos, alcalde, porque la enmienda únicamente tiene como objetivo garantizar el derecho al descanso, cuando efectivamente es importante garantizar el derecho al descanso, pero el derecho al descanso no es el único derecho que está en juego ahí. Está en juego el derecho a la libertad, el derecho a la seguridad, el decoro de la propia calle, y después, por otra parte, es una medida que habla de implantar pues medidas necesarias. Hombre, si nosotros proponemos 4 medidas concretas, lo lógico es que se valoren esas 4 medidas concretas y, por lo tanto, no vamos a admitir la enmienda. Queda logo clarificado, señor Gancela, a súa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Para o noso grupo, para o BNG, resulta evidente que existe un problema e un problema grave de convivencia no entorno de Fernando III o Santo, non? Para alén do relato que pudemos escoitar, por certo, moi gráfico dos veciños e das veciñas aquí no pleno do mes pasado, pois son reiteradas, non, as denuncias e as advertencias pois de moita veciñanza ao respecto, non? Nos creemos que neste tipo de casos, pois evidentemente o Concello debe velar polo dereito dos veciños e das veciñas a descansar e a poder vivir con seguridade. En ese sentido entendemos que o goberno municipal pois o que non pode facer é nunca poñerse de perfil, non? E nese sentido pois podemos compartir a demanda que realiza o Partido Popular dunha maior implicación municipal na solución deste conflito, mas o que non compartimos, e dai a nosa emenda, pois é a literalidade das propostas de actuación. En concreto, hai algunhas pois que nos parecen non só discutíveis, senón coas que non estamos de acordo, pois, por exemplo, que facía referencia hai uns minutos, señor Brunete, a respecto da instalación de sistemas de videovigilancia, por exemplo, para este tipo de conflictos, non? Polo que realizamos pois, unha proposta de transacción que intentaba buscar un punto de encontro, coincidindo co objetivo último, que é mellorar a implicación municipal na solución deste conflito, deixar
da man do propio equipo de goberno cales son as medidas máis acaídas para intentar resolvelo e non entrar no detalle de algunhas nas que poderíamos non coincidir, como é o caso deste da videovixilancia. Por tanto, a nosa intención era a de votar favorablemente no caso que se admitira na emenda. Desde logo non nos vamos opor con independencia de que nos acepte a mesma e, polo tanto, o noso voto será de abstención. Gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Novamente, moi boa tarde. Bueno, é evidente que un dos obxectivos claros para calquera cidade é compaxinar a liberdade no uso da rúa pública co respecto cara aos demais, non? O respecto, tanto o dereito ao descanso, como a seguridade, como a liberdade de todos os outros veciños e veciñas cas que se comparte ese espazo público, non? Pero dito isto que efectivamente existen puntos concretos na nosa cidade que presentan máis problemas que a generalidade, imos avaliar as 4 medidas que propón o Partido Popular, non? A primeira, unha presenza permanente de unidades da policía. Bueno, hai que decir varias cousas. Primeiro, que non hai recursos, é dicir, os recursos da policía e os efectivos da Policía Municipal e da Policía Nacional con respecto a hai uns anos se reduciron en máis de 100, se sumamos os dous. Ou, por exemplo, que a Policía Nacional atópase cun único vehículo para patrullar nos meses de verán, cousa que xa trouximos como Grupo Municipal Socialista aquí ao Pleno e o debatimos nese sentido, non? Por lo tanto, nos entendemos que non hai recursos para facelo e a pregunta sería por que si unha presenza permanente nesta rúa e non unha presenza permanente noutras rúas que poderían ser tamén demandadas por parte das seus veciños ou veciñas. Outra cousa é incrementar as patrullas, incrementar a súa frecuencia e, polo tanto, disuadir dos delitos e de posibles actos vandálicos, non? O segundo ten que ver co tema das cámaras de vixiancia. Facemos a mesma pregunta, por que nesta rúa non outras? Estamos a falar probablemente dunha sembra generalizada de videocámaras en toda a cidade, que sería unha posible proposta. Bueno, nos entendemos que se atopan dificultades dentro do punto de vista legal para facer isto, non? Comezando polo propio artigo 17.1 da Constitución Española, que fala de seguridade na rúa pública, pero baseada na liberdade. Polo tanto, vivimos nun estado de dereito. E, polo tanto, as cámaras poden ter un sentido en zonas limitadas da vía pública, como pode ser, os carriles bus, plazas especiais de aparcamentos, pero ese sistema de sembranza nos entendemos que o único que se podería facer serían unhas meras gravadoras que archivaran automáticamente as imaxes, sen ser vistas, con precintado dos soportos de imaxen, con unha custodia de ditas imaxes e que solamente se visualizarían si previamente se tiña cometido un delito en un lugar público, por tanto estamos falando obviamente do respecto ao principio de intervención indiciaria, que se acordara por resolución xudicial motivada, polo tanto, respecto ao principio de reserva judicial, e sempre que o ilícito revestira suficiente gravedade, polo tanto, tamén respecto ao principio de proporcionalidade, non? Nese caso, se decodificarían as imaxes estrictamente necesarias para o esclarecimento dos feitos, non? Eso requeriría unha modificación da lei actual, polo tanto, un respecto ao principio de reserva legal, non? Para que todas estas medidas se poderan tomar con absoluta garantía para todos os cidadáns e as cidadáns. Por claro, o que non se trate, con toda a seguridade, non o pretende tampouco o Partido Popular, é xerar un gran hermano na nosa cidade. É dicir, o que non se trata, obviamente, é que a alternativa que se teña, por exemplo, que enfrontar unha parella sexa ou non sair á rúa ou ser gravada, si ou si. O que acontecería que aquel señor ou aquela señora que decide dormir na súa casa ca fiestra aberta. Hai que ver tamén as experiencias e a efectividade, non? En Londres, que din que a cidade máis videovixilada do mundo, o 80% dos casos gravados siguen sen resolverse. O ben, os datos que se publican non demostran unha correlación entre un incremento das cámaras e a disminución da delincuencia. En todo caso, o que acontece é que as accións delictivas se desplazan particularmente a zonas menos vigiladas e normalmente marxinais. Polo tanto, esa é a avaliación con respecto á proposta das videocámaras. Con respecto a que se tramiten sen dilación e de acordo cos principios do dereito sancionado dos expedientes polas infraccións cometidas na cidade da rúa, por suposto.
Non teño nada máis que decir. Con respecto ao punto cuarto, é dicir, aplicar a ordenanza tipo de convivencia dunha habilitación á policía semellante, bueno, a verdade é que precisamente consultados expertos e consultados membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado din que a lei de ensuciamento criminal e o propio Código Penal habilitan os corpos e forzas de seguridade do Estado para poder facer, polo tanto, non sería imprescindible a aprobación desa ordenanza. O certo é que como non aceptou a emenda o Grupo Popular, a emenda que lle presentou o Bloque Nacionalista Galego, o que o Grupo Municipal Socialista solicitaría sería a votación separada dos 4 puntos. Moitas grazas. Señor Xanduro. Boas tardes, señor alcalde, compañeros e compañeras de corporación. Vou entrar en cada un dos puntos da súa proposición, atendendo o primeiro punto, informarlle, señor Brunete, porque xa se lle informou, pero quizáis cumpre facelo público tamén aquí, que ata o mes de maio de 2017 a policía local, só a local, fixo 68 intervencións nesa rúa, e non soamente cando recibiron denuncias, que no transcurso dese período incoárese en 5 expedientes administrativos ao establecemento, outros 3 na contorna ás persoas por distintas razóns e varios relacionados co tráfico en vehículos, que hubo 2 servizos conxuntos bastante, digamos, eficientes e espectaculares por parte da Policía Nacional e a Policía Local, nese local onde hai 8 detencións e actas relacionadas co consumo de estupefacientes e outros delitos, e que desde o mes de maio, como seguro que lle informaron os veciños tamén, espero, porque así teñen constancia, hai unha presencia diaria da Policía Local e da Policía Nacional nesa rúa. Debido a esa actuación ao longo deste ano e ao longo do ano 2016, o local en sí cada vez abre menos días e temos constancia fehaciente de que o número de incidentes na rúa diminuiu drásticamente. Nos creemos que a Policía está facendo un labor moi importante neste tema, contando tamén coa colaboración do Corpo Nacional de Policía, que con esta acción coordenada viuse reforzada. En canto ao seu segundo punto da súa proposición, nós non somos particularmente proclives a instalar máis cámaras de videovigilancia nas ruas de cidade, máis aló das necesarias para o control de tráfico. En canto ao terceiro, eu agardo que non queira insinuar que neste Concello, este grupo de goberno, o seu funcionariado non actúa sen dilación ou baixo os principios do dereito. Lembrolle que xa fixeron ese intento durante meses e un xulgado deulle cumprida resposta. E en conto cuarto, eu entendo, e aquí comparto a posición do PSOE, que os corpos de policía que actúan nesta cidade teñen ben regulada a súa capacidade de intervención e así a exercen sin ter necesidade de poñer máis letra legislativa á mesma. Entendemos e compartimos a preocupación veciñal e estamos exercendo un traballo intenso a nivel policial sobre este asunto, cousa que piden na súa moción, pero discrepamos, como de seguro xa contaba con iso, nos outros puntos da mesma. Entón, acaba de dicir que non aceptan a emenda do BNG, no caso que aceptaran, nos votaríamos a favor da moción. Coincido, outra vez co PSOE, en pedir que dese xeito se permitan a votación por puntos, no cal, digolle que apoiaremos únicamente o primeiro punto, e que se manteñen íntegramente a súa proposición, pois nos votaremos en contra e explico por qué. Porque o grosso, o importante para a veciñanza, xa o estamos facendo e xa o estamos exercendo, e o resto dos puntos creo que non aportan nada á solución do problema. Grazas. Gracias, alcalde. Bueno, vamos Alejandro, despois da intervención, resposta, si vas a aceptar votación por separado dos puntos. No. Non vas a aceptar? No. Vale. No, porque desnaturalizaría por completo lo que es la efectividad de la moción, ¿no? Segunda caída, Alejandro. Sí, gracias, alcalde. En primer lugar, y empezando por las cámaras de videovigilancia, he de decir que de los 4 puntos para nosotros no es la medida prioritaria. De hecho, creo que en mi primera intervención ya dije que se podría ir preparando el expediente, pero yo creo que si este asunto se resuelve con la aceptación de las otras 3 medidas, no habría por qué instalar la cámara. En todo caso, me llama poderosamente la atención algunos de los argumentos que aquí se han formulado, ¿no? Ha apelado pues el señor Reyes a la vigencia de la Constitución. ¿Es que acaso no estaba vigente la Constitución cuando en este ayuntamiento se instalaron cámaras
cámaras de videovigilancia con un gobierno del PSOE y del BNG. Ha hablado usted del gran hermano. ¿Quién era el gran hermano? Entonces, el señor Bugallo era el gran hermano. Oiga, esto tendrá usted que explicarlo, ¿no? Dice usted que no entiende por qué en esa calle y no en otra. Oiga, es que usted no se ha enterado del problema que hay en esa calle. Es que usted no ha escuchado los testimonios de los vecinos ni los ha leído. Hombre, yo creo que esté suficientemente motivado, pero ya digo, es decir, nosotros tampoco haríamos causa de esta medida. Nos parecen, digamos, más prioritarias las otras tres. En relación a la presencia permanente, hablamos de la presencia permanente porque hay que leer la moción en su literalidad en los horarios de máximo riesgo, no de la presencia permanente todas las 24 horas del día y todos los días, en los horarios de máximo riesgo. Y no hay problemas de efectivos policiales, los hay y no los hay. Me explico. ¿Hay problema de efectivos con los bomberos? Los hay, y se subió el turno diario de los bomberos, porque se utiliza un mecanismo que es el de las horas extraordinarias. Y lo mismo puede suceder con la policía local, porque no estamos hablando de estar todo el día allí, sino en los horarios que se identifican como de mayor riesgo. Decía el señor Duro que la policía actuó en 68 ocasiones o hizo acto de presencia en 68 ocasiones. Yo no lo voy a poner en duda, yo no soy quien pone en duda a la policía local de Santiago, no soy yo ni es el Grupo Popular. Lo que sucede es que también, es decir, que advertí algo, se estuvo en 68 ocasiones y actas de denuncia solo se refieren a 2 días, y expedientes sancionadores a usted le salen 5, ya me explicará cuáles son los 5, porque a mí me salen 3. En concreto, yo tuve acceso a 4, y de los 4, 1 estaba caducado, con lo cual son 3 los expedientes sancionadores. Respecto a la modificación de la ordenanza, yo puedo compartir con usted, señor Reyes, en que la policía tiene una facultad, pues lógicamente, de desalojar a unas personas, porque esa es una facultad que está íncita o que es inherente al poder y la función de policía, pero también es cierto que el que eso figure en una ordenanza da una mayor seguridad y una mayor confianza al propio cuerpo de la policía, y si no, pues hable usted con ellos, porque yo tuve la oportunidad de tratar este tema en su momento y me quedó bastante claro, ¿no? Después, respecto a la tramitación de los expedientes, yo lógicamente no pongo en duda a los funcionarios de esta casa, pongo en duda el sentido de la responsabilidad de los cargos políticos que están por encima de sus funcionarios. Hemos vivido aquí lo que hemos vivido con determinados expedientes del Departamento de Urbanismo y con algunos que dependían de usted. Por cierto, que acabo de descubrir que no es que haya caducado un expediente relacionado con un local nocturno en el Departamento de Urbanismo, es que ha prescrito. Pero eso es en el Departamento de Urbanismo. Yo no pongo en duda a ningún funcionario, ni de urbanismo ni de tráfico, y menos de tráfico, porque he trabajado con ellos y doy fe de su profesionalidad. Pero me gustaría saber por qué en las resoluciones no se tienen en cuenta las circunstancias que agravan la responsabilidad de un infractor, porque nunca se tienen en cuenta. O exactamente me gustaría saber por qué, cuando la comerciante que instala el puesto de golosinas es castigada y se le aplica una sanción en una cuantía que no es la cuantía mínima, y por qué, en el caso del estilo, las cuantías se aplican en una cuantía mínima. Esas son las cuestiones, es decir, que hay que de alguna manera que hay que resolver, y por eso decimos que hay que tramitar los expedientes sancionadores no solo con diligencia, no solo en tiempo, sino que hay que tramitarlos adecuándolos al principio de proporcionalidad. Y vuelvo a lo mismo, adecuarlos al principio de proporcionalidad es que, como previene la ley, no salgan a cuenta las infracciones. En definitiva, yo lamento muchísimo, señor Duro, que no vayan ustedes a mover un dedo en este asunto, ¿no? Claro, se escudan ustedes en la moción del BNG, con todo el cariño, con todo el respeto a la moción del BNG, y nada es exactamente lo mismo. Es un cheque en blanco para no hacer nada. Es que es un cheque en blanco para no hacer exactamente nada. Aquí se están proponiendo 4 medidas concretas y ustedes, bueno, pues están rechazando esas 4 medidas concretas. De tal manera que, bueno, es decir, el problema va a continuar. En todo caso, nosotros animaremos a los vecinos a que estén muy encima de los expedientes y a que estén, lógicamente, y a que porfíen en la insistencia de la presencia de la policía local. Nada más, muchas gracias. Señor Rubén Cela. Sí, gracias, señor alcalde. Me gustaría simplemente responder a 3 cuestións. A primeira delas, as cámaras que noutro momento se puderon instalar eran puntuais. O que estou poñendo en dúbida é a un sembrado de videovigilancia en toda a cidade. Esa é o noso plantexamento. Sí, pode dicir ou má, pero eso é certo. Por lo tanto, a miña crítica, e así aparecerá nas actas, pois é exactamente a iso, a un gran hermano, non a algunhas cámaras puntuais. Segundo, eu, con todo o respeto que leo aquí do acordo, o primeiro punto di que se garanta a presenza permanente nos tramos horarios de maior risco, permanente. Non que se incremente o número de patrullas, non que se incremente os elementos disuasorios, non, que
se incremente a presencia permanente. Iso é o que di, iso é o que eu dixen que con máis de 100 efectivos menos dos que necesitan os corpos e forzas de seguridade do Estado nesta cidade, parecenos francamente difícil. Bueno, eu respeto, se vostede entende que unha ordenanza municipal vai dar máis seguridade xurídica que a lei de ensuciamento criminal e co Código Penal, bueno, eu respeto, cada quen pode opinar o que considera máis oportuno. Con respecto á seguridade e o comentario que lle poderon facer membros da Policía Municipal, mire, a verdade é que eu tamén tive a oportunidade de falar con eles, con varios deles, en varias ocasións, e tamén me quedou moi claro que eles atópanse claramente protegidos e claramente respaldados pola lei de ensuciamento criminal e polo Código Penal. Mais nada, moitas grazas. Xanduro, a súa quenda. Ben, vou obviar as referencias que fai a maior ou menor preocupación deste goberno ou do propio concelleiro por estes asuntos ou polos asuntos do que ten responsabilidade, porque xa en pasados plenos expliquei o que opinaba da súa actitude faltona cara a este goberno e a ausencia de méritos político-administrativos que ten como para terse gañado o dereito a esa condescendencia. O que si lle agradezco, polo menos, é que aínda permanezca nos seus escanos para escoitar o que teño que dicir. Sobre os expedientes sancionadores, sabe perfectamente que tramitan e deciden os técnicos, non os políticos. E pode pedir acceso, señor Brunet, estou falando con vostede, non co señor Agustín, pode pedir acceso cando queira ou non facelo, como xa fixo outras veces para acceder aos expedientes. Paréceme absolutamente hipócrita, e permito que se lo diga desde el máximo respeto, envolverse na bandeira da policía e de apoio aos corpos policiais cando os minan constantemente, tanto aquí, no seu momento de goberno, como no Estado Central. Lembrolle que entre 2012 e 2015 amortizaron 19 prazas de policía local, que ahora mesmo ten 140 efectivos, non 170 como tiña, 146. Esas plazas amortizaronlas vostedes. Ahora sí, son un grande apoio da policía e hai que apoialo en base a horas extras. Parecelle un xeito correcto de facer o traballo policial. E en pasados plenos, como tamén dixo o PSOE, aquí se aprobou pedir a Corpo Nacional de Policía a reposición das 64 plazas que tamén están sin cubrir. E tamén lembro que a responsabilidade diso son dos seus compañeros e compañeras de Madrid. Señor Brunet, eu estou fascinado e estarei, e será algo que me lembrarei toda a miña vida, polos seus intentos de contorsionismo político para tentar criticar a este goberno e louvar a acción da policía á vez, que seu partido recorta efectivos aquí e en Madrid, ou recortou. Di que a policía está a facer un bo traballo a pesar do goberno. Que quere dicir con iso? Que eu personalmente digo que non vayan e van pola súa conta? Vostede cree que é así? Contorsionismo político, señor Brunete. Teña cuidado e non se lesione. Véñenlle as vacacións de verán e cumpre estar sano. E se me permite un chascarrillo final, é certo que hubo 2 infiltrados no botellón, pero vistos os acontecementos posteriores, un deles non sei. Imos a pasar a votación. Bueno, enténdese non aceptada a emenda do BNG? Ben. Non aceptada a emenda. Votos a favor da proposición de PP, registro de entrada 227 con data 16 de 2017 sobre a situación que se está a vivir na Rúa Fernando III Santo e a resposta que debe dar o goberno local. Votos a favor? Grupo Popular. Votos en contra? Grupo Compostela Aberta. Abstencións, PSOE e BNG. Por lo tanto, enténdese rexeitada a proposición. Pasaríamos ao punto 6, que é unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para impulsar a incorporación do Corpo da Policía Local ao sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero. María Corral, a súa quenda. Boa tarde. Grazas, alcalde. Boa tarde a todo o conxunto da corporación e a todas as persoas que nos visitan neste salón de plenos. Presentamos unha iniciativa que constitúe unha nova ferramenta na loita contra a violencia de xénero. Trátase da incorporación da Policía Local ao Sistema de Seguimento Integral das Vítimas de Violencia de Xénero, BioXen. A colaboración da Policía Local na prevención da violencia de xénero, na evaluación de riscos e na execución de medidas de protección no entorno da muller contribuirá a optimizar a súa seguridade. Este sistema, do que forman parte todos outros corpos e forzas de seguridade do Estado, xulgados, institucións penitenciarias, etc., permitirá non só participar activamente, senón interactuar e compartir información
todo encaminhado a mellorar a protección das mulleres. Dende a entrada en vigor da Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, produciuse un intenso labor de desenvolvemento normativo para abordar a violencia de xénero en todos os niveis da administración, incluída a administración local. O Estatuto da Vítima do Delito, en vigor dende abril de 2015, contén igualmente referencias á normativa especial en materia de vítimas con particulares necesidades ou en especial vulnerabilidade, cuestión que resulta de total e directa aplicación no marco da intervención protectora por parte do conxunto das administracións públicas. E a este marco veu incorporarse o pasado ano a Instrucción 7/2016 da Secretaría de Estado de Seguridade, pola que se establece un novo protocolo para a valoración policial do nivel de risco de violencia de xénero e de xestión da seguridade das vítimas. A coordinación institucional resulta un factor clave para alcanzar os obxectivos legais e conseguir unha maior protección das mulleres vítimas de malos tratos. A coordinación configúrase como un dos medios máis eficaces para erradicar estes comportamentos, por canto serve para reforzar a prevención, aumentar a sensibilización e a conciencia social, permitir a facilidade da denuncia, permitir unha atención integral e personalizada da vítima e controlar ao maltratador. O Ministerio do Interior ten elaborado un acordo de colaboración municipal para a cooperación e colaboración da Policía Local no sistema de seguimento integral das vítimas, como dixen o chamado Bioxen, que se configura como un instrumento valioso para a loita contra a violencia de xénero, un sistema que se activa cando as forzas e corpos de seguridade do Estado teñen coñecemento dun posible caso de violencia de xénero e se pon en marcha un seguimento personalizado e periódico da víctima, determinando as medidas de protección máis axeitadas en función de cada nivel de risco. É unha forma de optimizar os recursos humanos e materiais dos que dispoñen as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén as existentes en cada concello, incorporando así a Policía Local cuxa participación é moi importante porque a violencia de xénero ten o seu principal escenario no fogar e, polo tanto, hai a posibilidade dun coñecemento inmediato e persoal pola súa parte é un activo fundamental para a incorporación ao sistema. Dende o grupo municipal, consideramos que o Concello podería adherirse a este sistema e participar así de forma máis activa contra os delitos e crimes de violencia machista que moitas veces se producen na intimidade familiar onde a víctima é máis débil. Por iso propoñemos o seguinte acordo co seguinte texto. Primeiro, incorporar o Corpo de Policía Local do Concello ao sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero conforme ao modelo de acordo de colaboración que promove o Ministerio do Interior. En segundo lugar, iniciar a tramitación do expediente a través da correspondente unidade de coordinación contra a violencia sobre a muller adscrita á Subdelegación do Goberno da Coruña, de acordo coa guía de tramitación para a incorporación da Policía Local ao sistema Bioxen. E terceiro, facultar ao alcalde para a sinatura do acordo de colaboración entre o Concello e o Ministerio do Interior co fin de formalizar a incorporación a que se refire o acordo primeiro e de cantas xestións resulten necesarias para este fin. Máis nada, grazas. Gracias, María. Rubén Goretti, San Martín, a súa quenda. Ben, boa tarde. A verdade é que nós coincidimos desde o BNG con varias das cuestións expostas agora por María Corral en nome do Partido Popular na defensa desta proposición para impulsar a incorporación do Corpo de Policía Local ao sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero no Concello de Santiago, ao coñecido como Bioxen, fundamentalmente no referido á importancia da coordinación dos distintos corpos policiais, das distintas administracións. Entendemos que ese é un elemento absolutamente básico, é un elemento fundamental para loitar contra o maltrato. E desde esa perspectiva, a verdade é que nos parece que algunhas das cuestións que se desenvolven nesta proposición teñen interese. De calquera maneira, claro, a respecto da proposición, tan importantes son en moitas ocasións o que se di como os silencios, como aqueles elementos que faltan por analizar, que para nós, desde a nosa perspectiva, farían que esta proposición, desde logo, tivese un carácter sustantivo máis grande. Entre eles, fixo referencia agora María Corral a varios deles. Entre eles, por exemplo, os problemas que os propios protocolos teñen e que xa aquí tratamos en distintas ocasións.
ocasións. Non? Os protocolos, mesmo este novo protocolo para a valoración policial, son protocolos que xa foron denunciados varias veces, e non única exclusivamente por asociacións feministas, senón polo Consello Xeral do Poder Xudicial, é certo que tamén pola directora do Instituto da Muller, desde varios puntos de vista. Non? Por un lado, porque son protocolos que se basean para elaborar un nivel de risco que se basean en preguntas tipo test, en preguntas, por tanto, que deixan moitísimos elementos que non son capaces de apreciar, e son protocolos, ademais, que deberían estar avaliados por persoal formado. Aquí falta, e imos logo a un dos elementos fundamentais que para nós falta aquí, que é que pasa coa formación deste persoal, e unha formación que logo se verá relacionada, pois, custa diñeiro, e hai que dicir quen vai facer ese seguimento a través duns protocolos que, ademais, no caso deste novo protocolo, incorporaron cuestións que tamén, desde a nosa perspectiva e desde a perspectiva de varias asociacións e colectivos, pois non o melloraron o suficientemente despois desas denuncias, non? Cuestións como que teñen que ver que as mulleres non vayan soas, que as mulleres non almorcen soas, non xanten soas, claro, distintas cuestións que é certo que podíamos pensar que poden ser colchóns de seguranza para as mulleres e colchóns de seguranza que os propios colectivos de mulleres, as redes de mulleres contra o maltrato poden facer, pero entendemos que non é o labor dunha administración, porque xustamente ás veces o que se preguntan moitas mulleres vítimas de violencia de xénero é denunciar para que. Estamos seguras, non hai seguranza despois da denuncia. O certo é que se facemos unha análises que realizaron distintos observatorios de violencia de xénero a respecto de aqueles asasinatos, falecementos producidos por violencia de xénero despois de que houvese un procedimento judicial en marcha previo, é dicir, despois de que houvese denuncia por parte das mulleres, observamos o gran fracaso deste sistema, porque xa é un gran fracaso que haxa unha soa muller asesinada vítima de violencia de xénero, pero é moitísimo máis cando, en máis do 80% dos casos, as mulleres asasinadas que denunciaran previamente, neses casos resulta que a valoración feita dentro do campo dos riscos era un risco non apreciado ou un risco baixo. A verdade é que iso significa que hai un fallo, un erro non grave na utilización, nos problemas dos protocolos, destes protocolos tipo TES, na falta de formación, algo absolutamente central. E daquela imos á seguinte cuestión, xa que eu creo que ten en falta esta proposición, que lle voto en falta polo que considero que non é completa, que pasa co orzamento. Porque, claro, o problema grave para atallar a violencia de xénero é un problema de recursos económicos, fundamentalmente un problema de recursos económicos. Xa no propio Parlamento galego, o Bloque Nacionalista Galego puxo enriba da mesa un pacto para conseguir que se dedicase un 1% do orzamento á loita contra a violencia de xénero, un 1% do orzamento. Falas aquí, é certo, dun pacto de Estado que parece que nunca chega porque, claro, o que quixéramos saber é que se pon orzamentariamente. Dentro das propostas de acordo que se inclúen nesta proposición, ponse incorporar o Corpo de Policía Local do Concello o sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero conforme ao modelo de acordo de colaboración que promove o Ministerio do Interior. Os acordos de colaboración que promove o Ministerio do Interior até o de agora, que coñezamos, o que pon é que o Ministerio do Interior non vai utilizar ningún recurso económico, que eses recursos económicos non existen. Se fose conforme o acordo de convenio de colaboración que se pacte, que digamos, porque entendemos que isto, por suposto, que o Concello, desde a perspectiva local, a administración local pode facer moito, esa proximidade é un elemento moi importante a ter en conta, pero tamén, se isto é unha cuestión de Estado e un pacto de Estado, teremos que ver que pon en riba da mesa o Ministerio do Interior para que isto se solucione. E é algo sobre o que non se di absolutamente nada na proposición e que nos chama a atención. Se realmente, se estamos, eu gustaríame que se aclarase, dentro deste acordo de colaboración que promove o Ministerio do Interior significa con 0 euros, acabase de falar aquí xustamente con anterioridade do problema da amortización de prazas da Policía Local, en si isto significa minguar recursos para outras cuestións e se non deberían de por estes recursos, pois xustamente, ou polo menos, cando menos, pagar a formación especializada, ou que vai poñer o Ministerio, a parte de facer este acordo de colaboración.
E unha única cousa que, aínda que pode parecer menor, estas son as cuestións, digamos, sustantivas, desde a miña perspectiva, a falta de valoración sobre os protocolos e a falta de ningún tipo de cuantificación orzamentaria. Hai outra que non me resisto a comentar, que xa o fixen en algunha outra ocasión neste pleno. O tema da inclusión ou desas referencias ás víctimas, como débiles, como persoas, digamos, que sempre están necesitando ou están nesa fase de vulnerabilidade. Realmente temos que xa dar un salto e recoñecer que pode haber vítimas que respondan a este perfil, mas aquelas mulleres que precisan moito máis a nosa axuda son aquelas que finalmente rematan por non ser sumisas e deciden e toman unha decisión forte cando deciden separarse, cando deciden, nese caso, en calquera momento, deciden non aturar máis. E desde esa perspectiva deberíamos falar máis de perspectivas de mulleres que están nunha fase que justamente acaban denunciando e sendo heroínas por eso e acaban recibindo por parte desta sociedade, desgrazadamente, pois a falta de seguranza para o facer. Desde unha perspectiva que nos devolve ao primeiro elemento, o elemento da autodefensa. Cando se falaba aquí que as mulleres procuren ir soas, que procuren ir tal, eu non é que estea en contra da autodefensa, pero sempre pensei que a verdade ter que recorrer a autodefensa para solucionar este problema non deixa de ser dramático. Gracias, Goretti. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Quero comezar dicindo que non penso que ninguén dubide do compromiso de todos os grupos presentes neste pleno na loita contra esa lacra que é a violencia de xénero. O impacto é verdadeiramente brutal na nosa sociedade. Eu, sinceramente, xa non lembro iniciar ningún pleno que non teñamos que guardar un minuto de silencio. Esa é a realidade. Dende logo, nós non imos criticar a coordinación dos diferentes corpos e forzas de seguridade do Estado e da administración local, pero dos diferentes propostas que se plantexan, gustaríame facer un par de puntualizacións. Primeira delas que cando se fala precisamente con membros da Policía Municipal o que tiene que efectivamente están a colaborar, de feito, ca Policía Nacional, outra cuestión, os protocolos que se están a seguir. Dende logo, a proposta non se pode limitar exclusivamente a collerse unha base de datos, ten que ser obviamente moito máis, e nese moito máis atopámonos novamente co problema da falta de recursos e co problema da falta de efectivos. Unha falta de efectivos que se calculan uns 40 menos, como falábamos na proposición anterior, e que ademais se van a incrementar en 10 ca aplicación da lei da xubilación anticipada. Polo tanto, temos un serio problema que se ten que cubrir precisamente con recursos. Evidentemente non se fala nada deses recursos nesta proposición. Por certo, sorprende de alguna maneira que o Partido Popular ten certa tendencia, obviamente, pola súa condición institucional, a falar de acordos vía FEMP ou ben vía FEGAM, e non o fai neste caso, probablemente porque un convenio ca FEM suporía que a FEM exixiría que o Ministerio firmara nese convenio a aplicación de recursos, e non é obviamente o caso. E non é o caso porque gustaríame suliñar que das políticas de igualdade, o orzamento referido á violencia de xénero é prácticamente un 9% inferior neste 2017 o que foi o último orzamento socialista 2011. O que, por exemplo, se teñen eliminado nestes orzamentos as transferencias específicas para entidades locales, para programas de formación e fomento de emprego femenino, e que se teñen reducido precisamente a partida para o convenio que se ten ca FEM en actuacións en materia de igualdade. O que, por exemplo, non existen orzamentos para aplicar o convenio de Estambul de 2011, o que non se contemplan efectivamente, Goretti, partidas para o Pacto de Estado contra a violencia de xénero. Polo tanto, parécenos moi ben a proposta desa coordinación que de facto está acontecendo, pero obviamente ten que vir acompañada claramente dos recursos necesarios para poder desenvolver unha actuación, neste caso policial, neste caso disuasoria, desa lacra que é a violencia de xénero. Por certo, tamén probablemente sería o momento para lembrar unha vez máis esa falta que ten a capital de Galicia dun xulgado de violencia de xénero. Moitas gracias. Gracias, Paco. Marta Loi. Sí, boa tarde, alcalde, boa tarde, compañeros e compañeras da corporación.
antes de dar comenzo a resposta sobre a proposición do Partido Popular, tamén quería aproveitar para dar ya a benvida ás persoas representantes aquí hoxe no pleno de ACEN, da Plataforma de Vítimas do Albia, Esculca e Oxfam Intermón. Ben, respecto á proposición do Partido Popular, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta concorda, como así o fixeron tamén os compañeros dos outros grupos, con todo o fondo da proposición, en particular, sobre todo, non podía ser de outra maneira, sobre a necesaria coordinación interinstitucional para conseguir unha maior protección das mulleres vítimas de violencia de xénero e mellorar tamén os sistemas de loita contra esta lacra. Somos, por suposto, conscientes da gravidade e da persistencia das infraccións penais cometidas no ámbito da violencia de xénero e da necesidade de profundizar nas medidas de protección das vítimas a través dunha adecuada coordinación. Pero, por outra banda, esta proposición parecenos unha iniciativa en parte pouco seria ou pouco coherente, onde a vontade real nos resulta realmente nula ou, como decía, incoherente. Por que? Bueno, pois porque unha vez máis, en este caso o Partido Popular do Estado pretende que os concellos, a que, como ben saben, afoga limitando as súas capacidades orzamentarias e de persoal, asuman funcións que vostedes, cos seus recortes, coas súas políticas en parte antimunicipalistas, deixan de facer. Como ben saben, os recursos económicos representan o elemento decisivo para a consecución de calquera obxectivo dunha política pública. O Partido Popular encárgase ou encargouse de asfixiar aos municipios limitando a súa capacidade de intervención, impedindo a reposición e, por suposto, o incremento de traballadoras e traballadores públicos que son precisamente os garantes das políticas públicas e os garantes da mellor atención cidadá. Pero, ao mesmo tempo que cercena estes recursos, e agora solicita a colaboración interinstitucional e a implicación, en este caso, de efectivos da Policía Local. Xa se dixo no debate da proposición anterior de cales son as grandes carencias dos efectivos da Policía Local nos últimos anos no Concello de Santiago de Compostela. Simplemente lembralo unha vez máis, dende 2007 ata 2017, en 2007, falábamos de 175 efectivos da Policía Local. 10 anos máis tarde falamos de 140, de 35 efectivos menos. Ou de outra maneira, entre 2012 e 2015 amortizáronse 19 prazas de Policía Local. Esta é a realidade, señora Corral. Os recursos en materia de efectivos da Policía Local son directamente resultado de políticas do seu partido que goberna, en este caso, no Estado. Por outra parte, hai que recoñecer que se está facendo un esforzo importante no ámbito da Policía Local na coordinación en materia de violencia de xénero xa no noso municipio. Como ben saben, creouse recentemente tamén a Mesa Interinstitucional de Coordinación contra a Violencia de Xénero, onde concurren representantes da Policía Local e Autonómica. Pero, claro, ter que asumir agora por parte da Policía Local e tamén por parte da CNP a función da coordinación, a Policía Nacional tamén está sufrindo recortes. Falaban tamén na moción no mes de decembro o Partido Socialista 64 efectivos menos. Pois son solicitudes aos que nos ten acostumado o Partido Popular e creemos que son solicitudes pouco serias nun tema tan importante e tan grave como este. Ademais, o Partido Popular solicita un acordo co Ministerio, publicado no BOE o pasado mes de xuño, que inclúe unha cláusula, que realmente esta cláusula é a que fai menos serio e menos tolerable estes principios cando di el presente acuerdo non conlleva gastos para el Ministerio del Interior. Lembrolles que transferir competencias dende o Goberno Central en base á súa propia lei ten que supoñer tamén unha transferencia de medios e recursos. E no caso da cooperación interadministrativa resulta, recordo, irresponsable que non se ofreza máis recurso que a formación nunha aplicación informática. Isto, sumado a que a taxa de reposición no caso da Policía Local, aínda que dun 100%, non permite o incremento necesario que faría falta para dispoñer dunha unidade completa, 24 horas ao día, 365 días ao ano, asumindo labores
de avaliación de risco, así como de seguimento das víctimas e dos agresores, que é unha función que a CNP que pretenden transferir máis alá que colaborar. Por outra parte, nesta proposición falase, menciónase o Pacto de Estado, no que o PP non asume as necesidades que se demandan desde o resto das forzas políticas, dende os colectivos feministas e dende a cidadanía en xeral. E cales son esas demandas? Que faltan máis recursos. Queda moi lucido decir que hai un pacto de Estado mentras non se aumentan de maneira sustantiva os recursos para poñelo en marcha. Os orzamentos xerais do Estado, por exemplo, en 2010, comparativo con ese, chega a ser un 10,8% inferior en actuacións para a prevención integral da violencia de xénero. Outro dato, o Goberno do Estado destina contra a loita machista a metade do orzamento que se tivo en 2008, coa diferencia que dende esa ratificouse o Convenio de Estambul, que, como ben sabe, amplía o número de vítimas de violencia de xénero porque inclúe máis aspectos da mesma. Polo tanto, para nós, como grupo de goberno, tamén a reflexión e as vontades do goberno materialízanse normalmente nos fondos que se destinan. Os orzamentos presentados polo Goberno do Estado este ano adican 47 millóns de euros á loita pola igualdade de oportunidades e a combatir a violencia de xénero. É dicir, un 0,01% dos orzamentos totais. Con esta chega se pon en cuestión, dende a nosa opinión, a vontade real de gobernar para loitar con contundencia contra esta lacra. Cando hai vontade, as políticas públicas financianse axeitadamente. E voulle poñer un exemplo. Por exemplo, a partida dunha política pública do Estado para a prevención de accidentes de tráfico, sabe a canto ascende, señora Corral? Ascende a 740 millóns de euros. A partida dedicada para este pacto de Estado, como sinalábamos antes, é moi inferior. Falamos de 47 millóns de euros. Ben, por todo o exposto, por a necesidade de acompañar as políticas públicas contra a violencia de xénero de recursos, por concordar no fondo, pero por votar en falta esa coherencia, vamos a absternos en esta proposición. Moitas grazas. María Corral, segunda quenda. Sí, grazas. Mire, señora Lois, non se poderá ter visto nin no texto da proposición, nin na miña intervención, ningún ápice de virulencia ou de acritude. Neste tema non se trata de quen, nin cando, nin canto. É unha proposta que suma, e punto. Non que ir a polemizar máis alá, porque non lle vou entrar no xogo, saia do discurso. Sabe que pasa? Que parece que nesta corporación todo o que teña que ver con muller, igualdade e defensa e loita contra a violencia de xénero ten que sair de vostede. As demais non somos mulleres. E ollo, si somos do PP, moito menos. Non, señora, non tache esta proposición de non seria, nula e incoherente. Non diga iso. Non me fale de que non se instala por cartos, porque non estaba preparada para esa resposta. Se eu estivese preparada para esa resposta, traigolle 4 ou 5 chirigotadas que vostede fai neste Concello e temos os cartos para o sistema Bioxen, sí? O que pasa é que non estaba preparada para unha resposta tan ruín. A mesa local non é incompatible, o que pasa é que é súa, non? O seu está ben, o do PP non é creíble, porque somos menos mulleres. Se vostede soubera, é unha cuestión de vontade. É unha cuestión de vontade e o grau de execución do seu orzamento dá moita fe do que invirten. Non invisten en nada. En isto tampouco queren investir, e como non é proposta súa, mire, como non é proposta súa, non está ben. Cando propón o PP non é creíble. Entón, saiba, concordo, por outra banda, coa compañeira Goretti, na calidade e cualidade dos protocolos dos axentes que interveñen e da súa formación, xa o falamos nalgúna ocasión. Eu, do acordo que se asinaría, que non se asinaría, por certo, dedúcese que a formación está a cargo do Ministerio do Interior. Ao mellor que eu interpreto mal, pero, bueno, esa sería unha boa nova. En calquera caso, como digo, era unha proposta constructiva, non era unha proposta pouco seria e nada incoherente. Benvidos os que apoien e os que non apoien, non pasa nada.
unha proposta tan lexítima como se viñera doutro compañeiro da corporación. Máis nada, moitas grazas. Goretti, San Martín, segunda quenda. Sí, únicamente unha cuestión. Evidentemente, esta é unha proposta non só lexítima, senón unha proposta que, eu quero volver a repetilo, incorpora cuestións moi positivas, cuestións que son absolutamente necesarias desde esa perspectiva de coordinación e desde a perspectiva de que é certo que as mulleres víctimas finalmente non lles interesan ao final as cuestións competenciais, que o que queren é que isto se resolva e que isto se resolva da mellor maneira, pero tamén é unha evidencia que para resolvelas hai que pôr cantidades económicas en riba da mesa. Eu creo que sen esa cuestión, o certo é que ao final todo fica en nada, non? Claro, como se ven estas cuestións dos compromisos? Ao final, sentindo moito, esas vontades políticas, esas declaracións de vontades políticas acabanse vendo nos feitos, porque senón nisto, como noutras moitas cuestións, vamos, eu xa sei que hai moitísima xente mesmo que di, bueno, pois que facemos guardando un minuto de silencio, para que? Iso chega, iso abonda ou ás veces non podemos rallar. Eu creo que é necesario esa declaración, esa vontade, pero hai que ir máis alá, hai que facer máis cousas, non? Eu o que sei, xa digo, que se realmente nese acordo non vai incorporado ningunha cantidade orzamentaria, realmente o acordo perde moito da súa funcionalidade, se non significa que iso haxa pois ese apoio, ese achegamento económico. E sei tamén que mentres se fan estas propostas de acordo, xa digo, sen dubidar da boa vontade, nin de que haxa, por suposto, persoas en todos os grupos políticos que estean pola loita contra a violencia de xénero. Entendo, ademais, que a cuestión do asesinato existe un rexeitamento xeral. O que xa non existe ás veces é unha concienciación clara de que a violencia de xénero é moito máis que o asesinato e que hai moitos pasos previos en que hai que actuar. E hai moitas cuestións previas que no día a día, ao final, acabamos sendo cómplices, non? Se non actuamos, se non o facemos. E entón voulle dicir unha, porque como o Ministerio do Interior propón modelos como este, máis, por exemplo, recentemente na Coruña denega a sustitución dun xuiz do xulgado de violencia sobre a muller durante as vacacións da persoa titular e di que o faga o xuiz de instrucción de Garda. Ao mesmo tempo que propón iso, denega iso. Claro, entendo que as persoas que están facendo esta denegación teñen ou deberían ter a formación suficiente como para saber que o verán e todas as etapas vacacionais son etapas de picos de violencia, que xustamente o feito de persoas con conflitos, persoas separadas ou persoas en vías de separación no momento en que teñen tempo libre, máis tempo de convivencia, é un dos momentos en que hai máis picos de violencia. Neses momentos, denegar a sustitución dun xuiz específico, a verdade que aí sí que non me parece que exista pois esa concienciación e esa sensibilización, esa vontade que se debe demostrar sempre e sobre todo desde a administración. Paco, a súa quenda. Non vas a facer, Marta, a túa quenda. Solamente moi brevemente, creo que quedou perfectamente explicado, señora María Corral, que o fondo de debate, aínda que a vostede non lle guste, ten que ver co compromiso que ten unha política pública con ou sin recursos. Se non lle gusta, pero ese é o argumento que eu creo que se compartiu tamén aquí na corporación. E non nos estamos opoñendo, non estamos votando en contra, porque, por suposto, compartimos, igualmente que o resto dos grupos, a necesidade e o compromiso por facer todo o que este na nosa man para evitar ou combatir esta lacra. Pero nos abstemos porque somos críticos con unha proposición que a noso xuizo resulta incoherente respecto a isto. E se non, consulte o punto 9 no Boletín do Estado cando, reitero, el presente acuerdo non conlleva gastos para el Ministerio del Interior. Defenda isto, señora María Corral. Perdón, señor alcalde, unha cousa solo a Goretti, un dato, é que a xurisdicción penal todos os días do ano son hábiles. Só iso é un erro de gordo que son todos os días hábiles. Queda aclarado, María. Espero que non se me marche o resto dos grupos por facer esa aclaración. Bueno, pasamos á votación, señor secretario. Votos a favor da proposición do Grupo Popular, rexistro de entrada 228, para impulsar a incorporación do Corpo de Policía Local ao sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero no Concello de Santiago. Votos a favor, Grupo Popular. Votos en contra, ningún. Abstencións, entendo que Compostela Aberta, PSOE e BNG. Por lo tanto, a proposición quedaría aprobada.
Pasaríamos ao punto 7 con unha proposición do BNG para exixir a activación do RTMS que 4 anos despois do accidente de Angrois non está operativo. Señor... Goretti San Martín, a súa quenda. Sí. Boa tarde de novo. Quero, antes de máis nada, saudar a plataforma de víctimas do accidente de Angrois que nos acompañan e concretamente facelo nas persoas que están nesta sala, Arturo Domínguez e Esperanza Fernández, en nome do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, toda a nosa solidaridade, todo o noso apoio, toda a nosa colaboración neste camiño que levan de loita pola dignidade, desde ese camiño que nos partillamos desde o seu inicio, que inciden nesas palabras que dicía tamén Arturo, de verdade, xustiza e reparación. Algo en que diferentes persoas, no seu conxunto todo o Bloque Nacionalista Galego, pero diferentes persoas vinculadas directamente polo seu traballo institucional, levan feito desde o mesmo día seguinte o do accidente, despois dese impacto brutal que nos acompañou nesta cidade ese 24 de xullo de 2013. Concretamente, quero referirme a todo o traballo feito desde o Congreso dos Deputados inicialmente por Rosana Pérez, a todo o traballo feito pola compañera Ana Miranda en Europa, que sen ninguna dúbida supuso un punto de inflexión a respecto de todo o que ten que ver co proceso de investigación e coas demandas da plataforma, que é, desde a nosa perspectiva, o que contan coas súas demandas e con atender as súas reivindicacións, e tamén o compañeiro Rubén Cela, que presentaba aquí mesmo neste pleno unha proposición xustamente ao pouco tempo, aos poucos meses de pasado o accidente, unha proposición xustamente para cuestións que son, en algúns casos, moi parecidas, casi idénticas ás que traemos hoxe, con todo o que iso ten de dramático, de indignante, case de humillante, porque nesa proposición presentada e defendida por Rubén Cela o 18 de setembro de 2013, dando conta do acontecido, contaba estes temas que agora xa sabemos, agora xa ninguén se atreve a rebater, ninguén de ningún grupo político, nin ninguén tampouco, creo eu, da poboación e da veciñanza, que se tivese empregado en todo o trazado, o sistema RTMS, en vez do ASFA digital, esta traxedia podería terse evitado, e que hai datos obxectivos que ninguén pode modificar, que a pesar da dificultade do trazado non existía, e o máis importante, non existe nesta altura un sistema de seguridade que garantise o freado automático, nin existía unha sinalización axeitada. Cuestións que, como xa sabemos, poderíamos falar deste tema, poderíamos dedicarle un pleno específico, nestes plenos longos que temos aquí de 8 horas, e falar única e exclusivamente de todo o que aconteceu arredor deste accidente, da súa pésima xestión, do intento de facer que só a responsabilidade caese no maquinista, nese maquinista que pode ter unha parte de responsabilidade, máis que a recoñeceu e pediu esas desculpas e ese perdón de maneira inmediata, mentres que, no outro caso, desde a administración e desde as responsabilidades políticas non se depurase até o día de hoxe ningunha responsabilidade. Por tanto, que teñamos que seguir a reclamar 4 anos despois que se investigue para coñecer a verdade, para que se depuren as responsabilidades e para que se corrixa todo o que haxa que corrixir para que algo así non volva a acontecer. Era difícil daquela para nós entender como había unha negativa por parte de algúns grupos, concretamente naquele momento do Partido Popular e do Partido Socialista, para negarse a crear comisións de investigación no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados. Benvido sexa unha mudanza de posición no momento en que sexa, porque eu creo que, independentemente do que pense cada grupo político, das circunstancias que o manteñan, o certo é que hoxe en día está demostrado que a comisión montada non foi unha comisión independente, non era a comisión que se precisaba, e que é necesario que exista esa comisión independente, esa comisión que, xa he dixo, claro, parece que ao final o que diga o BNG non vai a ningún sitio, que se diga desde a plataforma de vítimas do Albia non vai a ningún sitio, parece que ten que vir Europa a dicirnos, a tirar das orellas xustamente ao Estado e a dicirlle, señores, teñen que vostedes facer isto. E ademais, despois dunha serie de promesas incumpridas ano tras ano,
ano, porque claro, xa non é obxectivo, non sei se tivestes a ocasión non de escoitalo, pero xe o presidente da Xunta tivo a caradura, permitídeme expresarlo así, a caradura de dicir que están niso, que están en intentar, en que lle gustaría que nestes momentos estivese o sistema RTMS instalado, non? Como se con el non fose, como se el non puidese facer nada ao longo destes 4 anos, non? A verdade é que aparece esa cuestión cando levamos ano tras ano vivindo de promesas que se publican todos os anos por estas datas. E isto tamén nos soa un pouco a cantinela coñecida, non? Eu podería, teño aquí, vamos, arredor de 25 notas de prensa distintas onde máis ou menos arredor destas datas, cando se celebra un dos aniversarios, pois aparecen os xefes de Renfe a dicir que antes de acabar este ano vai estar o sistema RTMS operativo, logo están esperando que se invisten 63 millóns na instalación do RTMS, que vai estar iso xa listo o próximo ano, que estará a finais de ano, e agora novamente nos din que volve estar a finais de ano. O certo é que o sistema RTMS hoxe non é unha realidade. Claro, decíamos nesa proposición, decíamos algo que claro, pode causar sarcasmo a quen o escoite escandaloso. Decíase daquela nunha proposición presentada o 18 de setembro de 2013, decíase que era así, que non había, que se tiveses empregado ese sistema, que como non existía ese sistema de seguranza, pois non se puido justamente facer que ese accidente non acontecese, cando menos nesas dimensións, e resulta que se decía ali, isto era así o pasado 24 de xullo, pero hoxe, máis de 2 meses despois, con algunha baliza máis é certo, seguimos basicamente na mesma situación. Fixádevos que decíamos iso no ano 2013, estamos no ano 2017 e a situación continúa a ser igual. Hai alguén que pense neste país que se isto acontecese, pois non sei, en Berlín, se isto acontecese en París, se isto acontecese en Madrid, nalgún outro lugar, se podería permitir que ano tras ano se fixesen as promesas para que isto estivese solucionado. Que acontece para que Galiza sempre sexa a última da fila, para que en Galiza non estea implantado como está na inmensa maioría de liñas de alta velocidade do Estado español este sistema, como é que continuamos e que, sobre todo, espero que neste caso si se consiga a unanimidade a respecto de que cambien, que se modifique este sistema e que o Concello de Santiago que o abandeire, que é lóxico, que o Concello de Santiago sexa o primeiro a súa institución que se poña do lado da plataforma, que se cambien os sistemas de seguranza e que, isto sexa unha votación absolutamente unánime a este respecto, porque é que lle lo debemos ás víctimas. Creo que se algo lle debemos ás víctimas nese sentido é que isto non volva a acontecer. Pensar ou facer afirmacións do tipo de que non se debe mesturar a política coa dor como se non fosen políticas as reivindicacións que se están facendo desde a plataforma do Albia. Son reivindicacións políticas desde o momento que se está dicindo é que necesitamos justamente esa investigación independente, unha investigación independente que, claro, que xa digo, que se empeza a recoñecer desde que intervén a Axencia Ferroviaria Europea, desde que intervén a Comisaria de Transportes da Unión Europea, desde que hai unha denuncia a España en Bruxelas. Entón, despois de que se faga todo iso, realmente o único que podemos facer, creo eu que o único en que podemos nos axudar en estar á beira das víctimas. E remato con iso facendo referencia á emenda presentada polo Partido Popular non a este respecto. Na emenda, na proposta de resolución a respecto da modificación que propoñen, pois no primeiro dos acordos non habería problema porque é prácticamente similar. Lembro que o que nós incluímos nesa proposta de resolución é que o Concello de Santiago de Compostela lle se exixa a Fomento, a DIF e Renfe que se executen os compromisos adquiridos para mellorar a seguranza ferroviaria coa activación do sistema ERTMS que 4 anos despois do accidente de Angrois segue sen estar operativo e que nos debería caer a cara a todo o mundo de vergoña, pero non estamos de acordo no que a mudanza que fan no segundo dos apartados. No segundo dos apartados nos entendemos que o que nos corresponde como corporación é estar á beira da plataforma. A plataforma convoca unha manifestación que vai ser o 24 de xullo ás 11 da estación ferroviaria até a Praza do Obradoiro para reivindicar a creación das comisións de investigación técnica e parlamentar e neste caso, despois de todo o que choveu, despois de todo o que dixeron xuíces, despois de que dixeron todo persoas técnicas, despois do que dixeron altas instancias, despois do que se leva escrito sobre o accidente, eu penso que o
único digno a esta altura é que nos situemos detrás xustamente desa manifestación, detrás das vítimas do tren Alvia, que as acompañemos, non só porque as acompañemos na dor, porque atender a dor é tamén unha responsabilidade política, senón que as atendamos porque é vital evitar que outro accidente similar volva a acontecer. Na proposta que fai o Partido Popular elimina ese elemento de apoiar esa convocatoria desa manifestación e tampouco aparece a reivindicación da creación desas comisións de investigación técnica e parlamentar, senón que se fala en xeral de abogar pola máxima asilidade nas investigacións e o esclarecemento dos feitos. E supoño que aí imos concordar, pois sí, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, pois penso que é hora de dar un paso de xigante e que este é o momento. Por iso pido un voto favorável ao conxunto dos grupos políticos para esta proposición. Gracias, Goretti. Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Volvo a dar a benvida e a agradecer a presenza dos membros da Asociación de Víctimas do Accidente do Alvia e particularmente de Arturo Domínguez, que se dirixiu a todos nós moi amablemente. Pois ben, é certo que estamos a poucos días xa dun novo aniversario no que oficialmente imos todos a lembrar o accidente da curva da Grandeira e as víctimas resultantes dese accidente, pero o certo é que en realidade nesta cidade a lembranza que temos é de cada día e a lembranza teremos cada día. A nosa cidade está vencellada a moitos feitos, pero desgraciadamente neste caso luctuosamente vai estar tamén sempre vencellada o accidente da Grandeira, o accidente que provocou máis de 81 víctimas mortais e 140 feridos, as súas familias e, dende logo, a todas as persoas que pertencentes a diferentes corpos públicos atenderon naqueles intres tan difíciles tanto as víctimas como as súas familias, como os veciños de Santiago de Compostela en xeral. Particularmente nos sempre centramos a actuación extraordinaria e que nunca esqueceremos pois dos veciños de Angrois. Dito isto, vou entrar xa no contido da proposición que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Eu vou facer en dúas partes, precisamente das dúas propostas. A primeira referente á implantación do sistema RTMS e o segundo que fai referencia á creación dunha comisión de investigación. O primeiro, o único, teño que disentir, Goretti, dunha parte do texto, cando di, é certo, as declaracións que se facían, pero cando di que ano tras ano se anunciaba que o RTMS se ia activar antes de final de ano por parte dos responsables de Fomento, pero que eu teño aquí un informe da investigación do accidente do Alvia do 20 de maio de 2014, no que entre as medidas anunciadas polo Ministerio de Fomento se recolle como terceira dotar de unha protección mediante unha secuencia de balizas ASFA. É dicir, nese ano aínda se falaba do ASFA e non do RTMS, e se falaba de analizar as regras de inxeniería para as transicións programadas e automáticas entre o nivel 1 de RTMS e o sistema ASFA. É dicir, se seguía mantendo o sistema ASFA tamén na curva da Grandeira. Eu non son inxeñeiro, moito menos inxeñeiro de ferrocarrís e moitísimo menos experto en seguridade ferroviaria, polo tanto, con respecto ao sistema RTMS, voume simplemente limitar a referirme a un estudo dun grupo precisamente dedicado á seguridade ferroviaria na Unión Europea, o Railway Signaling. Gustaríame ler moi brevemente o que di este informe. De beneficios do RTMS: o compararse cos sistemas de señalización tradicionais, o RTMS é claramente máis flexible e avanzado respecto á transmisión de información. Ademais, a implementación do RTMS trae consigo outras ventaxas, as que se poden clasificar como siguen: seguridade, supervisión continua de velocidade, as señais son recibidas na cabina, as reducións temporais de velocidade son enviadas á rede. Para o custo, ausencia ou un número moi reducido de sinales físicas, menor cantidad de dispositivos con conexións de cables. Con respecto á accesibilidade, maior rapidez na recuperación de errores cun número reducido de sistemas. No referente a interoperabilidade, arquitectura e información estandarizadas. Interfaces técnicas uniformes entre os sistemas. Con respecto ao mantemento, sistemas estandarizados. Menos interfaces críticas respecto á seguridade e disímiles suministradores no mercado, o que significa máis competencia e menor custo.
custe. As conclusións deste estudo din que o RTMS ofrece tantos beneficios tangibles como o número de países de Europa e tamén de fora do continente europeo que o teñan adoptado. A amplia competencia no mercado ferroviario asegura a mellora continua polos suministradores ferroviarios máis recoñecidas, así como a reducción dos custes. Eu non teño nada máis, obviamente, que engadir a un informe sobre expertos en seguridade ferroviaria. Polo tanto, o noso voto ao primeiro punto vai ser favorable. Con respecto ao segundo punto, teño que indicar certo o plantexamento, o posicionamento do Partido Socialista ao longo de todo este tempo, que se baseaba no respecto a que estaba aberto un proceso de instrucción, polo tanto, de investigación judicial, pero non é menos certo que neste ano aconteceron, dende o noso punto de vista, tres cuestións claramente fundamentais. A primeira deles, o informe da Axencia Ferroviaria Europea para a Comisión Europea, de xaneiro de 2016, no que voume referir simplemente a algunhas cuestións que indica, na que di a Comisión Europea que a composición do equipo de investigación que inclúe directores de seguridade e tráfico das organizacións involucradas fai que o requisito de que a Comisión sexa independente non estaba garantido. Iso di a Comisión Europea. Indica tamén que o informe da Comisión de Investigación do Goberno español pon énfasis na causa directa que é o error humano, pero non nas causas subyacentes e profundas, e que estas causas non se mencionan como parte das conclusións do informe. Indica tamén a Unión Europea que o informe se centra principalmente no propio descarrilamento, a colisión posterior ao incendio e os seus efectos non están descritos dabondo, e que o informe tampouco detalla que xogo de rodas ou de vehículo descarrilar en primeiro lugar, como elemento importante para coñecer de verdade o que aconteceu. Ou, por exemplo, que o informe non analiza dabondo nin conclúe sobre as decisións sobre deseño da liña e como se evaluaron os riscos. Por lo tanto, este é un cambio, nos entendemos que é sustancial. Como cambio sustancial é o auto da Audiencia Provincial da Coruña de 26 de maio de 2016, no que, entre outras cousas, di que se estiman os recursos de apelación interpostos frente aos autos, que solicitaban a revocación do primeiro auto e, polo tanto, retorno do proceso a fase de diligencias previas de investigación, e, en particular, que se estimaran os tres últimos recursos mencionados que fan referencia aos informes dos técnicos. Polo tanto, diante destes dous elementos que claramente modifican as circunstancias e, polo tanto, que poñen en dúbida as actuacións, ou ao menos entenden que non son concluíntes as actuacións realizadas ata ese momento, é lóxico que o nivel de inquedanza por parte das víctimas superviventes do accidente e dos seus familiares pois se incremente. E, polo tanto, neste momento nos entendemos que xa non se pode plantexar, como no seu momento de moi boa fe se plantexou deixar traballar a xustiza, pero claramente, diante de que hai que continuar, de que é incompleto, non se pode seguir esperando. O terceiro feito que ten que ver é que neste momento atopámonos cun novo Congreso e cun novo Senado. Novo Congreso e Senado que non se ten posicionado con respecto a esta comisión, a formación desta comisión, e, polo tanto, que o que se poida decidir, e, polo tanto, o que se poida trasladar ese Congreso e ese Senado non vai ser, como noutras ocasións, un brindes ao sol, dende o máis absoluto respecto a ese posicionamento, pero neste momento a decisión non está tomada. Polo tanto, si un pode pensar que o que se pode decidir neste, en outros foros, noutros concellos, noutras diputacións, noutros parlamentos autonómicos, sí que pode influir nesta ocasión na decisión que tome ese novo Congreso, ese novo Senado, que aínda non se ten posicionado. Polo tanto, o noso voto, a segunda proposta do Bloque Nacionalista Galego, vai ser tamén a favor. Moitas grazas. Gracias, Paco. Agustín, a súa quenda. Sí, boas tardes aos diferentes colectivos que están asistindo a este pleno e, por suposto, a Arturo e a Esperanza. En primeiro lugar, como fun aludido persoalmente, a verdade é que supoño que a súa dor focalizou na miña persoa palabras e sentimentos dos que, sinceramente, creo que non son merecente, Arturo. Que saiba que, a pesar diso, sigue vostede tendo todo o meu respeto. Vou entrar xa en materia. E, en primeiro lugar, teño que suliñar que nós, como Grupo Municipal Popular, non imos entrar a fondo nun debate de causas e de responsabilidades
sobre o accidente de Angrois, porque entendemos que este non é o foro axeitado. Nin consideramos que teñamos a información nin os coñecementos técnicos suficientes para opinar e valorar todo o que rodea este tráxico accidente que tinguiu de loito a nosa cidade, Galicia e España hai 4 anos. O digo con total humildade. Digo que non imos entrar no fondo porque non estamos capacitados, a pesar de que probablemente política e técnicamente poda ser eu, de todos os membros políticos deste pleno, quen poida ter máis coñecementos técnicos e tamén polas miñas responsabilidades políticas ao respecto do que aconteceu. Pero nós creemos que para iso están outras instancias e outras institucións as que, por competencia e cualificación específica, lles corresponde investigar, analizar e dilucidar todo o acontecido con todo o rigor e, por suposto, ata as últimas consecuencias. Pero, a pesar da nosa prudencia e do desexo de non entrar nunha polémica, non podemos de deixar de lamentar o manexo da información que fai a iniciativa do BNG, no momento e tamén no seu contido. Na súa exposición de motivos realízase unha escolla moi intencionada do contido dun determinado informe e se ofrecen opinión de xuíces onde se mesturan citas textuais de autos xudiciais con dubidosas versións de colleita propia para erixirse en xuiz e parte. En definitiva, compañeiros do BNG, o que fan vostedes é arrimar a ascua argumental a súa sardiña partidaria. Iso é o que fan tamén cando aproveitan esta traxedia concreta para airear unha suposta discriminación de Galicia, outra máis, en materia, neste caso, de seguridade ferroviaria, ou para falar de que precisamente o Bloque sempre atopou un muro no PP e no PSOE para levar a cabo unha investigación independente sobre o accidente de Angrois. Nós non obviamos que xa se ten realizado unha ampla investigación. Nós non cuestionamos nin aos especialistas nin os labores de investigación levados a cabo dende a Comisión de Investigación sobre Accidentes Ferroviarios que comezou a traballar ás poucas horas de accidente. Non se pode ocultar nin ignorar que o CIAF é un órgano que, segundo se establece na norma da súa creación, ten o deber de realizar as súas actividades de forma transparente e non discriminatoria, independentemente da Dirección Xeral de Ferrocarrís, do Administrador de Infraestructuras Ferroviarias e de calquera empresa ferroviaria, organismo notificado ou de certificación ou do Comité de Regulación Ferroviaria. Polo tanto, o Grupo Municipal Popular valora positivamente o traballo desenvolvido, aínda que comprendemos e apoiamos as peticións de complementar e avanzar no proceso de investigación para esclarecer ata o fin as circunstancias e as responsabilidades do accidente, para evitar calquera rastro de discrecionalidade ou de falla de independencia. Sobre todo para cumprir cos lexítimos desexos das víctimas e das súas familias, para que se faga xustiza e que, na medida do posible, haxa unha reparación. Pero tamén para que se chegue ao fin, para rematar coa utilización interesada e partidista que algúns veñen facendo en proveito propio deste fatal accidente. E non falo das víctimas, nin da súa asociación. O digo e o repito, nin falo das víctimas, nin falo da súa asociación, para que ninguén faga mal uso das miñas verbas. Con esa finalidade e con ninguna outra, en a procura de acadar o consenso sobre esta cuestión, presentamos a nosa emenda que entendíamos que recollía o sustancial e o fondo da proposta do BNG e que, sobre todo, trata de incidir naquilo que veñen demandando os verdadeiros damnificados deste accidente. O texto que nos propoñíamos, en primeiro lugar, mantiña absolutamente a petición, a exixencia ao Ministerio de Fomento, ao DIF e a Renfe de que instalara no sistema RTMS, de que entrara en servizo, e tamén de que o Concello de Santiago se posicionara a favor, en solidaridade con todas as víctimas, e tamén coa determinación de que se depuraran todas as responsabilidades sin, digamos, ningún tipo de condicionante. Esa era a nosa intención. Lamentamos
que o BNG non acepte a nosa emenda e, polo tanto, lamentablemente, nos imos absternos nesta proposición do BNG. Moitas grazas e máis nada. María Rozas, a súa quenda. Bueno, moi boa tarde de novo a todos. Saudar a Arturo e a Esperanza, que se atopan en representación da Plataforma de Vítimas do Albia, e agradecerlle a súa intervención e agradecerlle tamén o exemplo que nos levan dando día a día desde fai 4 anos coa súa coraxe e a súa forza. Dende Compostela Aberta compartimos esta proposición presentada polo Bloque Nacionalista Galego, compartímola íntegramente e compartimos e apoiamos tamén a manifestación convocada pola Plataforma de Vítimas do Albia o próximo 24 de xullo ás 11 horas. A Plataforma de Vítimas do Albia solicita algo moi sinxelo, ou que debería ser moi sinxelo: coñecer a verdade e aclarar responsabilidades. É o seu dereito, mas as diferentes institucións estiveronllo e estanllo a impedir de xeito continuado. Compre coñecer porque os sistemas de seguridade eran insuficientes. Compre coñecer o trazado e a seguridade da liña férrea. Saber se o peso e as condicións dos tren eran aceitadas ou non o eran. Saber porque algúns dos sistemas de seguridade foron desconectados e porque outros non chegaron nunca, nin a día de hoxe a instalarse. Porque continúa sen activarse o sistema RTMS? Non o sabemos. Compre averiguar se os erros humanos poderían terse evitado. É necesaria esa comisión de investigación que aclare ese accidente e que un día tras outro négase. E non só é necesaria polo dereito que teñen as vítimas a coñecer a verdade e a que se faga a xustiza, é necesaria tamén como sociedade, co objetivo de mellorar a seguridade para evitar que isto ou feitos similares acontecen no futuro. Xa falamos disto en plenos anteriores. Debatimos este asunto en abril do 2016, neste mesmo salón de plenos, nunha proposta na que acordamos, e recordo o acordo, o apoio á creación dunha comisión de investigación no Congreso dos Deputados para determinar os erros de seguridade existentes na liña férrea que puderan causar o accidente, así como para establecer as posibles responsabilidades políticas. Instamos naquel pleno o Goberno do Estado para a creación de devandita comisión, como instamos tamén a unha comisión parlamentar, coa petición tamén de que os resultados da comisión foran feitos públicos. Certo é que en abril do 2016, naquel pleno, o Partido Popular non participou no debate, xa que decidiu deixar a sesión plenaria antes de que rematara. E, lamentablemente, un ano e pico despois, estamos neste mesmo salón reivindicando o mesmo, ou similar. Lamentablemente, as vítimas continúan 4 anos despois querendo coñecer a verdade e pedindo xustiza e responsabilidades. E non se pode dicir que o culpable é o maquinista, non se pode decir que non existen ou non esclarecer as responsabilidades cando, ademais, xusto un ano antes do accidente, un maquinista avisou dos riscos da curva. O 24 de xullo de 2013, a veciñanza de Santiago amosou a súa solidariedade. Acudiron aos hospitais, fixose unha doación de sangre e axudaron e acudiron as persoas accidentadas. Estiveron, podese dicir, á altura da circunstancia, non? E non sucedeu o mesmo coas institucións. As institucións tiñen unha débeda pendente que dificilmente van a saldar coas vítimas. Pero, ademais, dende a súa constitución, a Plataforma das Vítimas de Albia, veñen denunciando o maltrato e o esquecemento por parte das institucións públicas e dos seus responsables, que condenaron o olvido ou accidente sin indagar que causas o orixonaron, que lles enviaron os antidisturbios no aniversario. A min gustaríame que deste pleno salira un apoio unánime á moción do Bloque Nacionalista, como foi e aconteceu noutras institucións, incluso gobernadas polo Partido Popular, como exemplo a Diputación de Segovia, que acordou por unanimidade unha declaración institucional presentada pola plataforma, non? A min gustaríame que na nosa cidade, onde aconteceu o accidente, pois tamén tiveramos un acordo unánime, non? Hai un ano na Diputación tamén se levou esta proposta, tamén se levou unha proposta da plataforma de vítimas do Albia, e na Diputación o seu voceiro, Agustín Hernández, pois argumentou que non votaría a favor porque naquel momento non había goberno, non había Congreso dos Deputados, había un goberno en funcións. Leo literalmente a argumentación daquel momento de Agustín Hernández.
Este acordo neste momento non vai dirixido a ninguén. Non hai goberno, non hai Congreso dos Deputados, non ten resultado práctico, polo tanto, non sei cal é o seu obxecto. Unha argumentación moi discutible, pero ademais unha excusa que a día de hoxe xa non existe, non? Agora hai outras. Eu creo que é a hora de que as institucións e os responsables políticos estean á altura das vítimas do Albia. Nada máis, gracias. Moitas gracias, Goretti. Segunda quenda. Sí, tres cuestións únicamente breves. A primeira, que claro, que o Concello do Santiago, o lugar do accidente e capital do país non sexa o foro axeitado para falar, opinar e pedir, eu non sei como se pode manter iso, non? A verdade que resulta duro. Unha cuestión distinta é que nos poñamos aquí, eu non son por suposto técnica nin enxeñeira, e recoñezo todos os coñecementos que ten o señor Agustín Hernández a este respecto, mais do que estamos falando aquí é dunha proposta de resolución, onde o que facemos é reivindicar a creación desas comisións de investigación técnica e parlamentar. Non ten nada que ver con cuestións de poñernos aquí a debullar o que acontece, pero sí a que poidamos ser os primeiros, a primeira institución que se poña á beira das víctimas, non? A respecto do tema da suposta discriminación de Galiza, a verdade é que os datos sempre cantan, non? Claro, está implantado o sistema RTMS en todas as liñas de alta velocidade do Estado español, a excepción da máis antiga, da Madrid-Sevilla, desde logo Madrid-Zaragoza e tal, en todas, entón, claro, cantan. Hai un cuarto de século entraba a alta velocidade en Sevilla, aínda non entrou aquí, e que podíamos seguir falando. Eu, a verdade, estou segura de que hai unha parte da poboación que recoñece claramente que se este accidente tivese acontecido noutro lugar, nestas alturas o sistema RTMS xa estaba posto. Existe esa discriminación porque hai datos obxectivos que cantan, non? A respecto do tema de arrimar a asco os intereses partidarios, ademais do dato do acontecido na Deputación a que nomeaba agora María Rozas, existen outros, porque houve persoas do Partido Popular que se puxeron de parte das vítimas, hai que lembralo. Houve persoas importantes do Partido Popular que se puxeron de parte das vítimas e que entenderon que era o Partido Popular quen estaba actuando de maneira partidaria. Daquela, pois non sei, eu creo que o propio Agustín Hernández, e eu creo que é un dato que fala ben ao seu favor, comentou públicamente que non vería mal que houvese esa comisión, entendendo que son os momentos, porque claro, si pensan desde a Unión Europea que hai que ir a esa comisión independente, por que causa o farán? Será porque acreditan no que dicimos desde o Bloque Nacionalista Galego, desde a Plataforma de Vítimas, ou será porque analizaron xustamente os expedientes e viron que aí, desde logo, non houve esa investigación independente? Se é certo, se son certas esas palabras de que non vería mal a comisión, eu pediría que se o cree, pois que o manteña até o final, e o que debería facer era presionar ao seu partido para que mudase de posición. Paco, nada que decir. María, queres facer unha intervención? Agustín. Bueno, ben, a verdade é que se a nosa emenda ten sentido, a verdade é que a única razón, conclusión pola que non é aceptada é porque é unha emenda do Partido Popular e é unha cuestión política. Pero ben, indo ao importante. Creo que todo o mundo sabe que polas miñas responsabilidades institucionais o 24 de xullo de 2013 fun testemunha directa da traxedia da curva de Angrois. Estive nese punto concreto dende o momento do accidente ata ben entrada a madrugada. Fun a persoa que informei ao presidente da Xunta e á Conselleira de Sanidade da gravidade dese terrible accidente. No recordo, aínda pesan imaxes que pola crudeza do vivido, a verdade é que desexaría esquecer e non podo. Lembranzas que aínda hoxe, 4 anos despois, sonme imposibles de describir, porque só os que estivemos ali, a pé da vía, sabemos o que vimos e tamén o que vivimos. Ese día sentí no que é querer e non poder, a verdade, querer trasladar tranquilidade e non poder, querer transmitir esperanza e a verdade é que ser incapaz. Aínda, eu lembro moito, podo sentir a angustia dunha rapaza dun concello veciño que entre vaguas nos dicía a unha persoa e a mí mesmo que levaba varias horas intentando poñerse en contacto con dúas persoas que iban no tren. A verdade é que nunca houbo resposta a esa chamada. Vaya por diante, que non pretendo con estas verbas comparar a miña situación nin os meus sentimentos coa situación e cos sentimentos das vítimas e dos seus familiares.
Son situacións incomparables, obviamente. Porque unha perda insuperable. O único que pretendo é trasladar que no meu caso o relato de Angrois non é un relato escoitado. É un relato en primeira persoa. O que pasou nesa curva non mo contaron. Eu estiven ali, eu vivino. Por iso mesmo, que ninguén, volvo a repetir, conte conmigo para utilizar políticamente esta traxedia, para utilizar políticamente as cuestións técnicas da alta velocidade. Que ninguén conte conmigo para ser un peón en busca do desgaste de políticos, en plural, e de gobernos, en plural. Que ninguén conte conmigo para cuestións mediáticas nas que non importa nin esclarecer o acontecido, nin buscar a verdade. Que ninguén interprete isto, volvo a repetir, o dixen antes, como unha crítica a unha falta de respecto ás vítimas. Nada máis lonxe da miña intención. Non é a elas a quen me dirixo. Refírome a todos aqueles que, dispostos a utilizar todos os seus instrumentos ao seu alcance, faltan á verdade con tal de obter réditos políticos. A eses me refiro. A quen intenta enredar, a quen fala sin saber, a quen xoga a querer facer uso político da dor e tamén dunha perda. A eses me refiro, aos que desprezan as vítimas, que son eses, aos que desprezan esclarecer a verdade, aos que desprezan facer xustiza, aos advenedizos das redes sociais que as empregan faltando a verdade. E nese colectivo, a lo menos están o señor Dios e o señor alcalde, que neste pleno retuitearon cuestións ao respecto deste tema. Que quede aquí tamén constancia do recitamento deste grupo a todos os que únicamente ven na traxedia de Angrois unha oportunidade política con nós, con este grupo, non van contar. Nós non imos apoiar ni participar en xuicios paralelos. Non imos permitir posicionamentos como recollidos na proposición que se trae hoxe ao pleno e que, guste ou non, acusa, xulga e condena a persoas que están nestes momentos únicamente investigadas. Quen sentencia é a xustiza neste país, é a xustiza. E quen determina responsabilidades políticas é o legislativo. Todos no seu ámbito de responsabilidade. Por lo tanto, nós non imos ser parte nin dar soporte a actitudes fondamente inquisitoriais, actitudes máis propias de partidos que non creen ni respectan a división de poderes. Saber a verdade, por suposto que sí. Saber a verdade sin condicións, por suposto que sí. Saber a verdade sin limitacións, por suposto que sí. Saber a verdade con responsabilidade e con respecto ás vítimas, por suposto que sí. Queremos saber, e por iso exiximos a verdade, sen ataduras, con rigor, sin condicións, a través de investigacións serias, exhaustivas e independientes. Investigacións que teñan o único obxectivo de esclarecer e identificar calquera responsabilidade. Volvo a repetir, calquera responsabilidade. Feitas tamén no momento axeitado. No momento axeitado. E digo isto porque de pouco ou de nada serviría levar a cabo unha investigación na que os seus comparecentes non acheguen nada ou garden silenzo na defensa da súa lexítima defensa, valga a redundancia, ou incluso non comparezan no caso de ser unha comisión no Parlamento de Galicia. De nada serviría converter o procedimento de investigación nun espectáculo. Por desgraza, temos casos recentes que acreditan o que digo. De aí que reitere, unha vez máis, o apoio deste grupo e o meu, en particular, a todas as iniciativas, sin atender a quen as promova, que permitan dar a luz unha vez o que aconteceu, a luz, os feitos, sin limitacións. E como non podía ser de outro modo, tamén respectando o dereito de cada cal a manifestarse como considere. Con ese fin presentamos a nosa emenda, lamentamos que non sexa aceptada e, polo tanto, reiteramos a nosa decisión de absternos nesta proposición. Moitas gracias e máis nada. Non vou facer nin uso da quenda da alcaldía, vou facer uso da segunda quenda do grupo.
A ver, eu creo que aquí na cidade aconteceu algo hai 4 anos que deixou unha ferida aberta. E esa ferida sigue aberta, non? E creo que se algún sitio é competente a hora de poder, polo menos, ou cando menos, debatir o que aconteceu na cidade aquel día do 24 para o 25 de xullo, este pleno da corporación. Evidentemente, eso non é incompatible para que o tratemos ou o traten outras institucións, non? Entón, eu coido e tamén comparto a intervención tanto do resto dos voceiros de Goretti, de Paco e de María na solicitude de unanimidade, porque eu creo que hai que diferenciar, aquí díxose, as responsabilidades judiciais das responsabilidades políticas, as responsabilidades individuais das responsabilidades colectivas e tamén as posicións malentendidas como posicións de Estado. Eu tamén, aquel día, señor Hernández, me reunín con vostede pola tarde do 24 nunha xuntanza institucional, tamén estive no hospital, tamén estive no Cersia. Eso non nos fai ni millores nin peores, únicamente estábamos ali. Éramos representantes institucionais. No meu caso médico, e actuamos polo principio de responsabilidade institucional e tamén polo principio de responsabilidade profesional. O que dá unha medida logo das posicións personais son as posicións colectivas e institucionais. E a posición do Partido Popular a nivel de Estado ten sido absolutamente inaceptable, impedindo a creación dunha comisión de investigación dende o inicio e facendo un omertá, un peche de filas sobre unha liña de investigación que era demandado polas vítimas que pedían verdade e reparación. Eles están absolutamente en posesión de solicitalo. E por qué? Porque aquí se confundiron as posicións de Estado con posicións que máis teñen que ver cas cloacas do Estado, con grandes intereses económicos ou macroeconómicos do que poda supor o ferrocarril e os investimentos no exterior e co intento de ocultar o que foi unha verdadeira traxedia e un verdadeiro drama. E iso foi o que aconteceu aquí. Por que non se instala o RTMS? Non se instala 4 anos despois porque instalalo sería dar a razón de que hubo responsabilidades colectivas. Sería dar a razón de que hubo responsabilidades colectivas. Todos lembramos perfectamente que o traxecto se vendeu como liña de alta velocidade. Están os teletipos, están as convocatorias de prensa, están as declaracións, están as hemerotecas. Ata que aconteceu o accidente e deixou de ser unha liña de alta velocidade. Todos os lembramos. De repente tivemos unha amnesia colectiva. De repente o fiamos todo a vía judicial. De repente, eso sí, criminalizamos e culpabilizamos únicamente o maquinista. Intentamos botar balóns fora sobre as responsabilidades colectivas e as responsabilidades como institucións e as responsabilidades como gobernos. E iso fíxose claramente por unha serie de razóns. Unha serie de razóns. E o que aconteceu foi unha omertá, unha desvergonza a ese nivel. E eu creo que non daremos páxina ata que non se depuren as responsabilidades judiciais e tamén as responsabilidades políticas. Non daremos. Non hubo ningunha responsabilidade política depurada no colectivo. E máis, todas as persoas vencelladas ás grandes infraestructuras do Estado siguen ocupando postos de igual ou de maior trascendencia. Eso é os poderes que temos para defendernos. E, polo tanto, eu creo que é de xustiza. Eu creo que, mentras non aconteza a comisión, mentras non se instalan as medidas de seguridade, mentras non se faga un recoñecemento público de que non se estivo a altura co noso país, ca nosa cidade, pero, sobre todo, cas persoas que iban naquel tren, non estaremos a altura como Estado e como poderes públicos. E non ten ningún sentido manter unha posición por intereses económicos, estratégicos, empresariais, de responsabilidade de Estado, que, no fondo, é unha irresponsabilidade colectiva. Entón, eso é así. E, polo tanto, eu creo que é o momento de que se empece a pasar páxina. Eu me alegro do cambio de posición e da matización da posición do Partido Socialista como parte importante do xogo político e do sistema partidario. Creo que é unha fiestra tamén para modificar o estado das cousas. E agardo que tamén o faga o Partido Popular no seu conxunto e os gobernos e o goberno central, independentemente de que altos cargos do Partido Popular se o tiveran feito a título individual. Eu creo que non os debemos todos. E a cidade o debe. A cidade non vai esquecer nunca o que pasou. E a cidade tamén demanda da dor das víctimas que eso se solvente canto antes e sexamos capaces de estar á altura do que aconteceu e dos erros que todos e todas cometimos. E digo todos e todas cometimos como parte das institucións. E eu digo así. Entonces, eu creo que... E logo,
falar de instrumentalización da dor das víctimas, pois teremos tempo a falar desa instrumentalización ao longo da sesión plenaria. Seguramente as posicións dos demais serán outras. Pero, bueno, a cada un a súa, paternidades e maternidades sobre a instrumentalización da dor. Non imos a votar a favor, evidentemente. Enténdese rexeitada a emenda que presenta o PP. Entón, proposición do BNG, registro de entrada 238, para exixir a activización do ERTMS, que 4 anos despois do 100 anos non está operativo. Votos a favor da proposición do BNG. Compostela Aberta, BNG, Grupo Socialista. Votos en contra, ningún. Abstencións, PP. Por lo tanto, a proposición do BNG queda aprobada. Moitas gracias e seguimos ca última das proposicións da orde do día, que é do Partido Popular sobre a adopción de medidas compensatorias do Partido Socialista, discúlpenme, a punto 8, sobre o traballo realizado pola área de accesibilidade de ACEM e a aprobación dun plan de obras. Paco Reyes, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Novamente, quero agradecer a presencia e dar a benvida aos representantes da Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple, particularmente a Julio Louro Peña, que foi quen fixo a exposición no nome desa asociación, e quero aproveitar para poñer en valor e facer un recoñecemento á labor que cada día esta asociación fai en favor de todas aquelas persoas que Por lo tanto, moitísimas grazas por todo o que facedes día tras día. A reunión que nos tivemos con esta asociación, particularmente as cuestións que se suscitaron con respecto a cuestión particular do que a accesibilidade, pois o feito de que nós traíamos esta proposición que fundamentalmente o principal obxectivo é facilitar a voz á asociación e, polo tanto, a súa participación neste pleno, porque son eles os autores do proxecto e da proposta. Pero o noso interés claramente ven de lonxe. Ven de lonxe porque sí que o PSDG-PSOE nos diferentes gobernos desta cidade apostou claramente pola accesibilidade. Apostou por eliminar as barreiras arquitectónicas e mesmo chegou nesa aposta ao propio planexamento urbanístico. E non o digo eu. Como todo o mundo lembrará, pois ese planexamento urbanístico recibiu, no seu momento, en 2006, o Premio Raíña Sofía Accesibilidade. E posteriormente tamén a oposición temos amosado a nosa inquedanza con respecto a cuestións da accesibilidade, presentando toda unha serie de proposicións, como, por exemplo, que Santiago de Compostela se poida converter nunha cidade referente do turismo inclusivo, que vai ser non soamente positivo para quen nos visite, senón tamén, obviamente, para os veciños e as veciñas da propia Compostela, ou, por exemplo, unha proposición de mellora da accesibilidade aos parques da cidade. Un exemplo foi a mellora da accesibilidade a este parque que temos aquí, o Carón, como é o de Fontiñas, por certo, de Fonseca, por certo, unha proposición no seu momento defendida polo meu compañeiro Gonzalo Muiños. Ou tamén somos responsables e corresponsables na negociación e petición da posta en marcha dos ARIS, da Áreas de Rehabilitación Integral da Pontepedriña, de Vistalegre, do Casco Histórico, e tamén a reivindicación de ARIS tamén para mellorar a accesibilidade e a situación das vivendas dos veciños de San Ignacio de Loyola e da Almáciga. Por lo tanto, non somos extraños a esta proposta e ten todo o sentido que a presentáramos. Unha proposta que parte precisamente dun traballo que realiza o representante, o responsable da área de accesibilidade da Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiple, que para nós ten un gran valor, e o valor fundamentalmente é que quen, ademais, obviamente, da vivencia persoal dos seus asociados, é quen de identificar os puntos negros de accesibilidade da nosa cidade e, ademais, de aportar solucións. Hai moitas delas solucións sinxelas, moitas delas solucións que non precisan grandes investimentos. Ese eu entendo que é un valor engadido que ten este traballo. Un traballo que foi presentado ao goberno de Compostela Aberta, un traballo do que nos esperamos que o que saia por parte deste goberno sexa
telo en conta e sexa, lóxicamente, aprobar un plan de obras para executar aquelas máis prioritarias, dotarlas do orzamento, sinaladamente, pois algunhas das que se citan nese estudo: o Camiño de Santiago na Rúa de Fontiñas, a Rúa dos Concheiros, a Rúa Santa Clara, o Cruceiro da Coruña, a Avenida Rodrigo de Padrón, a Rotonda baixo a Avenida de Lugo, acceso ás piscinas de Sara, a Rúa do Orro, Hospital Clínico, a Rúa Pombal, Praza de Abastos, a Avenida do Camiño Francés, Esbeirarúas e a estación de autobuses pola Avenida de Rodríguez de Viguri, entre outras que se contemplan nese traballo. Eu insisto que o traballo que fai é identificar puntos negros, dar solucións e dar solucións que son asequibles por parte do Concello dende o punto de vista da cuantía dos investimentos. Eu estou absolutamente convencido de que vai ser aprobada esta proposición aquí no Concello, e máis importante que a aprobación da proposición, eu estou convencido de que tamén se vai levar adiante un calendario con ese plan de obras a executar para aquelas que sexan máis prioritarias. Remato a intervención dándolle novamente as gracias á Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiple por todo o traballo que veñen facendo día tras día e particularmente polo traballo realizado por Julio Louro. Moitas grazas. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Novamente, tamén boa tarde, sobre todo, pois, os compañeros e compañeras da Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple, tamén pola súa paciencia, por un dos problemas do noso regulamento que en breve agardemos que este solventado, é precisamente isto que teñan que agardar pois máis de 3 horas desde que interviron a poder escoitar este debate, non? E tamén parabenizar concretamente pois, o autor do estudo, polo estudo e polas súas palabras, a Julio Louro, responsable da área da accesibilidade da asociación, polo que acaba de comentar tamén o compañeiro Paco Reyes, non? Eu creo que é un estudio moi bo, moi sinxelo, pero á vez eu creo que é moi efectivo, non? Porque certamente plantexa pequenas solucións que solventarían graves problemas para unha parte moi importante da poboación. Por lo tanto, pois parabéns para que desde o tecido asociativo se faga un traballo pois riguroso e creo que é moi útil, non? Nos desde o Bloque Nacionalista Galego, desde logo, compartimos totalmente o obxectivo último deste traballo, que evidentemente é o de crear unha cidade sen barreiras arquitectónicas, unha cidade con mellor calidad de vida para todos os veciños e veciñas, onde non haxa veciños e veciñas de primeira e de segunda en función da súa capacidade de mobilidade, unha maior integración social e tamén unha mellor capacidade de mobilidade para aquelas persoas que teñen unhas dificultades máis específicas, non? Por lo tanto, evidentemente, imos votar favorablemente a esta proposición, non? Eu quixera, eso sí, tamén aproveitar para facer referencia a algo que ten que ver moito tamén con isto, non? Nos, no ano 2015, en concreto no mes de outubro, e, polo tanto, unha das primeiras iniciativas que trouxo o Grupo Municipal do BNG a debate neste pleno no actual mandato, pois trouxemos unha proposición precisamente para crear unha comisión de accesibilidade, non? Cando traíamos aquela proposta, facíamos unha proposta de crear unha comisión diferente a outro tipo de comisións que existen no Concello, non? Falamos de crear unha comisión na que estiveran presentes, por unha banda, representantes de todos os partidos políticos con representación nesta corporación, por outra banda, representantes dos traballadores e traballadoras desta casa, do equipo técnico que tiña que ver tanto con servicios sociais, con urbanismo, con outros departamentos que directo e indirectamente tiveran que ver con cuestións de accesibilidade, e en terceiro lugar, precisamente, o sector asociativo, non? Asociacións como a Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiple, asociacións como Cogami, como a ONCE, como diferentes entidades que, por diferentes razóns, tiñan algo que ver e algo que aportar, e, sobre todo, moito coñecemento de causa. Por que facíamos esa formulación de comisión? Bueno, pois por algo que para nós é importante, non? Por que todos os partidos políticos? E por que non son unha comisión de tipo técnica? Bueno, porque nós creemos que este é un dos temas donde debería haber un gran acordo
entre todas as forzas políticas e que con independencia da ideoloxía de cada un de nós, eu estou convencido que todas e todas os que estamos aquí estamos seguros e comprometidos con mellorar a accesibilidade en Santiago de Compostela, non? E, polo tanto, eu creo que é bo que nun foro así pois puidéramos ir todas as organizacións políticas da man con independencia de quen hoxe está no goberno e mañá estará na oposición e viceversa, non? E, polo tanto, autocomprometernos todos e todas nesa comisión. Personal técnico, porque é imposible levar a cabo nada con éxito nesta ou en calquera outra casa se non hai unha complicidade e se non hai pois, unha colaboración estreita tamén co propio personal que despois ten que facer seguimento ou, en algúns casos, executar esas decisións. E o terceiro, os colectivos sociais, porque eu creo que é imprescindible, e unha mostra é este estudo, non? Porque moitas veces hai moitas cousas que nin os políticos nin os técnicos ven, pero os usuarios, as usuarias, que máis ten coñecemento de causa, sí que o fai, non? Naquel debate, eu facía unha proposta concreta que xa está testada nunha cidade como Pontevedra, que ademais é unha cidade especialmente referencial na supresión de barreiras arquitectónicas e en facer un modelo de mobilidade pensado fundamentalmente para as persoas, que era que non se recepcionase ningunha obra que previamente non estivera testada antes do inicio da obra e o remate da obra polas propias entidades, non? En Pontevedra, antes de recepcionar unha obra, unha persoa de Kogami en cadeira de rodas, pois, para arriba, para baixo, e comproba. E se hai algo que non está ben, pois se fai rectificar, non? Digo iso porque hai que ir corrixindo todo, pero sobre todo que hai que evitar é que en obra nova se cometan actuacións que vulneran iso. Digo iso porque unha das primeiras actuacións que se recepcionou neste mandato, que foi a Carreira do Conde, é unha obra que tiña desniveis, que tiña cantos vivos, que tiña simetrías, que tiña pendentes irregulares, etc. etc. Unha obra nova, por certo, de máis de medio millón de euros. Precisamente con unha comisión dese tipo, ese tipo de cuestións deberían ser visadas antes e despois. E non propuña nada novo, quer dicir, esa era unha comisión que xa se aprobara no anterior mandato, en concreto no ano 2011, pero polas razóns que fora, nin se chegara a constituir. Entonces, o único que digo é que pasaron casi 2 anos e que con independencia de que o grupo de goberno teña, evidentemente, unha interlocución máis ou menos fluida cos colectivos asociativos ou que poida ter actuacións en mente concretas, hai un acordo plenario de crear esa comisión, de creala neses termos, e eu creo que 2 anos despois, que non teñamos que volver o ano que ven a reiterar que hai ese acordo e que esa comisión non se creou, e, por suposto, nesa comisión poderemos volver a estar xuntos, tecido asociativo, representantes políticos e técnicos, traballando conxuntamente no importante que é mellorar a cidade e facer de Santiago unha cidade referencial. No ano 2006, facía referencia tamén o Partido Socialista na exposición de motivos, esta cidade tivo o primeiro Premio Reina Sofía da accesibilidade. Eu creo que Santiago é referente en moitas cousas e tamén debería ser referente nese tipo de políticas. Estou convencido que traballos como este ou a activación de comisións como das que falaba contribuirían ao mesmo. Por lo tanto, parabéns e, por suposto, votaremos favorablemente. Gracias, Rubén. Por parte, María Corral, a súa quenda. Sí, boa tarde novamente. Grazas, alcalde. Boa tarde. Todos coñecemos o labor de ACEN e personalmente nos casísimo tempo que estive no goberno, pois este grupo municipal tivo ocasión de colaborar activa e intensamente coa entidade, así que non coñecémonos ben e non me vou estender en eloxiar o seu labor, e que saben que admiro e apoio dende o lugar que me corresponde ocupar políticamente. En efecto, Julio Louro elaborou un traballo moi interesante sobre a deficiente accesibilidade de diversos puntos da cidade, o que redunda sen dúbida nunha evidente merma da calidade de vida das persoas con mobilidade reducida. O documento de traballo de Julio ten un contido moito máis especial que as propias iniciativas, que dá conta da súa xenerosidade e da súa humildade, porque di que a súa metodoloxía consistiu en experimentar dunha maneira real, posto que para o seu desplazamento habitualmente
vese obrigado a empregar axuda mecánica, pois así que o que supón intentar acceder a determinados servicios en Santiago para unha persoa con mobilidade reducida, non? Entón, esa visión que ten Julio pois non a temos outros. Por tanto, ese é o punto moi especial do estudio. E di tamén, por iso falo da súa humildade, que entende que é moi difícil ou casi imposible para unha administración pública acometer unha reforma integral de todas as eivas urbanísticas, motivo polo que estruturamos este traballo en solucións a curto, medio e longo prazo, tendo en conta como criterios tanto cuestións económicas para poder abordar unha solución inmediata da dificultade cun baixo coste como posible avaliación na intensidade de utilización para as persoas con mobilidade reducida. Así que de aí que falo da súa humildade, que tive o placer de falar con ele e sobre todo de escoitalo. Entón vou tratar de obxectivar porque eu estou segura de que non lle gusta, creo, politizar demasiado isto. Por eso falaba de outras cousas especiais que ten o seu estudio. Preciso facerlle un recoñecemento, evidentemente, engadir efectivamente que el fala de pequenas intervencións e necesidade de grandes inversións e moito menos de darlle un carácter majestático e majestuoso. Dito isto, penso que temos na casa prácticamente a totalidade das solucións aos 13 puntos de dificultade dos que fala Julio. En 2014, en colaboración con Cogami, elaborouse un proxecto de execución de obras de mellora de accesibilidade en Santiago de Compostela fase 1, que identificaba e desenvolvía a nivel de proxecto de execución a solución para 45 puntos. Tampouco eran todos, pero eses 45 eran os máis urxentes, xa que logo máis dos 13, Julio. A inversión alcanzaba 105.716,60 euros, IVA incluído, e tiña un prazo de execución de 2 meses. Este proxecto quedou aprobado con documentos precontables en 2015, cando nos fomos, no Departamento de Contratación, con planos e orzamentos individualizados para cada actuación. Eu descoñezo se non mereceu o interese do actual goberno ou se teñen previsto, por outro lado, algo máis ambicioso que probablemente minimice a demora destes 2 anos, pero agora non lo dirán e quedaremos tranquilos. O tipo de actuacións contempladas eran 15 puntos de construcción de novos vados, 12 puntos de reforma de vados existentes, 4 puntos onde únicamente era preciso rebaixar o bordillo, 4 reformas de prazas de aparcamento, 3 reformas de itinerarios que requerían unha colocación de barandillas, 2 actuacións en cruces que requerían elevamento de pavimento, unha instalación de zócalo nunha pasarela de madeira, unha sinalización de itinerario alternativo a unha escaleira, unha mellora dun itinerario peatonal en parque, un vallado de desnivel, un punto de creación de 4 prazas de aparcamento. Estaban enmarcadas un pouco prácticamente as túas o teu estudo. Estamos falando dun importe moi moderado para unha administración á vista de outros gastos que se están a facer e que, dende logo, de ninguna maneira influen no benestar e calidade de vida como faría este. Eu pregaría a máxima sensibilidade neste sentido porque, bueno, pois penso que se mella sinxelo asumir estas actuacións cando falamos de 100.000 euros. E non teño nada máis que decir. Gracias, Julio. Máis nada, grazas. Gracias, María. Jorge Duarte, a súa quenda. Bueno, moi boas tardes. Boas tardes a Julio, a todos os representantes da Asociación Compostelana de Esclerosis Múltiples, cos cales nos temos reunido nalgúna ocasión, e algunha desas cousiñas, por exemplo, no propio acceso a asociación, o local da asociación, pois sí, pudemos ir facendo, e a min o que me gustaría é expoñer que compartimos totalmente a necesidade de ter un plan de obras para ter unha cidade sin barreiras. E explico. Este é un reto fundamental para este goberno. Desde o propio inicio da xestión asumimos a redacción ou a modificación dun documento que estaba en marcha, que era a estrategia EDUSI, na cal os pilares fundamentais eran precisamente unha cidade patrimonial, unha cidade inclusiva e unha cidade accesible. Esa estrategia EDUSI foi aprobada por este pleno a primeiros de febreiro de 2016. Nesa estrategia EDUSI figuraba unha partida específica para facer o plan de accesibilidade e despois figuraba outra partida de varios centos de miles de euros para facer as medidas de mellora de accesibilidade que saían dese plan de accesibilidade. Por desgracia, ou igual pola xestión en Madrid do Ministerio de Economía e Facenda, polo que fora, esas axudas da estrategia EDUSI non están vivas hasta fai uns días, ata o mes de xullo. O digo porque cando nos reunimos no mes de novembro, a finais do ano pasado, a finais do ano 2016, falamos precisamente de que naquel momento xa recibíramos a comunicación de que se nos concedía esa subvención,
de que tíamos que facer ese plan de accesibilidade e que a raíz dese plan poderíamos facer as obras que aquí se contemplan, algunhas delas das que aquí se contemplan no estudio que nos presentaba Julio naquel día, e doutras obras que xa tiñamos constancia no Concello. Fala ahora María Corral dese proxecto de 100.000 euros que estaba feito, e especificamente ese proxecto de 100.000 euros presentouse para unha subvención da Xunta de Galicia que rechazou precisamente a financiación dese proxecto porque había unha cousa que demandaba, que era ter feito o plan de accesibilidade que naquel momento non tiñamos feito por culpa dese retraso na obtención dos fondos europeos. Plan de accesibilidade que é unha das fichas prioritarias que está para presentar en próximas datas e iniciar de cara antes de final de ano, iniciar xa a licitación dese expediente, pero, como decía, a partir de que se abriu a posibilidade de presentar as fichas para conseguir a financiación, estamos como unha das medidas prioritarias co plan de accesibilidade. Decía que compartimos esa necesidade de acometer esas obras e tamén de acometer outras moitas, porque si é certo que había ese proxecto, é certo que temos o informe de accesibilidade, por exemplo, de Cogami, outro de Pontepedriña, outras demandas de accesibilidade da Asociación de Guadalupe, porque si é certo que nesta cidade hai moitas obras incomprensibles de ter un rebaixe dunha beira rúa dun lado e non ter do lado de enfrente, que é algo que pasa con bastante frecuencia na Rúa da Melide, na Rúa Santa Clara, na algunha outra rúa das que menciona no teu informe, e si temos detectadas esas actuacións, e o que queremos é ter ese plan de obras que se apoia no plan director de accesibilidade para poder dar cumprimento ao que creo que todos os que estamos aquí queremos, que é unha cidade sin barreiras, unha cidade na que todas as persoas teñan a diversidade funcional que teñan, podan disfrutar da cidade nas mesmas condicións. E ese é un compromiso moi claro deste grupo de goberno e que acometeremos e levaremos adiante. Eu creo que, por dar un pouco contestación a algunhas das cousas que tamén se decían aquí, creo que sí que temos unha débeda ca Comisión de Accesibilidade. Recoñezolle a Rubén que creo que é unha necesidade. Ao longo deste tempo, sí asinamos un convenio con Cogami precisamente para que fixeran unha auditoría dos proxectos, porque o caso que foi bastante paradigmático cando chegamos ao goberno, da recepción da obra de Carreira do Conde, na cal os técnicos municipais tuveron que poñer un montón de reparos e houve que facer algunhas modificacións e creo que outras, se o proxecto hubiera estado millor, podíanse haber correxido antes e incluso o proxecto podía ter resoltas algúns temas de accesibilidade que non estaban contemplados. Por lo tanto, si dimos ese paso de facer un convenio con Cogami para poder ter a súa asistencia técnica na redacción do proxecto, que creemos que é o primeiro paso, e si entendo que sería bon ter na Comisión de Accesibilidade os partidos políticos, as asociacións e creo que tamén os técnicos municipais, porque creo que é unha cuestión moi importante. Non somos só os que estamos aquí, senón que ten que ser un traballo colectivo na cal todos os técnicos municipais se sintan implicados. Por lo tanto, eu recollo o guante da creación da Comisión de Accesibilidade e creo que sí, que a volta do verán teremos que asumila como un reto e un objetivo xa a corto plazo. Ademais de todo eso, poderíamos entrar aquí caso a caso, pero bueno, hai moitas destas obras que están previstas en urbanizacións importantes, como sería a Rúa de Fontiñas e a Rúa de Concheiros, que están dentro dese programa de regeneración da entrada ao camiño francés, que están previstos, teñen as dúas, teñen proxectos que haberá que ver se se acometen como están ou teñen algunha reforma a raíz do anuncio da Xunta de Galicia de participar no diseño de todos esos viales, e sí que hai algunha das que vexo que sí que entónome a culpa, que son pequenas obras que deberíamos de poder facer o antes posible. Poucas. A maioría, a verdade, que son de obras de actuación importante. Falas, por exemplo, das plazas de aparcamento de Rodrigo de Padrón, que eu creo que
é un problema, igual que as que están na Rúa de San Clemente, que é unha desas rúas que non cumple ningún criterio de accesibilidade. Falas de Pombal, pero diría que cando un empeza a mirar estes percorridos acaban enlazando uns con outros, e creo que si hai moitas desas débedas. O que sí quero dicir é que desde aquí agradecemos toda esta colaboración, seguiremos en contacto para recibir todas esas sugerencias. Para o noso prioritario é ahora mismo poder iniciar o traballo do plan de accesibilidade, ahora que temos a disponibilidade económica dos fondos EDUSI, e a partir de aí que dese plan de accesibilidade podamos colaborar con todas as organizacións, que podamos ter simultaneamente esa comisión de accesibilidade para facer un seguimento deste plan de accesibilidade e a partir de aí visibilizalo nun plan de obras. Por lo tanto, nos apoiamos a proposta porque temos ese compromiso de poder traballar por unha cidade sin barreiras para todos e todas os composteláns. Moitas gracias, Jorge. Paco. Sí, gracias, señor alcalde. Moi brevemente, me gustaría pôr en valor a necesidade e a capacidade que ten este pleno para coincidir, para chegar a acordo en temas de gran importancia que melloran e moito a vida dos nosos veciños e veciñas. E tamén suliñar a necesidade dun calendario de actuacións certas e concretas o máis asiña posible. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Algo que engadir? Rubén, María... Jorge, enténdese por unanimidade aprobada. Unanimidade. E pasaríamos a última das proposicións que do Partido Popular sobre a adopción de medidas compensatorias para contribuir a afrontar os gastos dos locais socioculturais de titularidade veciñal. Si fan defensa. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno unha proposición que pretende a igualdade de trato para todos os veciños e veciñas de Santiago e o acceso a servicios socioculturais libres de cargas. Como avanzamos na exposición de motivos desta proposición, a intención deste Grupo Popular é que Compostela Aberta, como grupo de goberno, articule unha medida compensatoria para as asociacións que poñen a disposición do Concello un local da súa propiedade para desenvolvemento de actividades culturais e sociais de carácter público xeral. Locais que forman parte da rede de centros socioculturais, pero que todos os gastos correntes de mantemento están asumidos pola propiedade. Este feito xa foi comentado neste pleno e o Goberno de Compostela Aberta afirmou que estudaría o tema sen que ata agora saibamos se o estudou e de estudialo as conclusións do mesmo. Esta cuestión é tamén unha demanda das asociacións propietarias dos centros e nós recollemos a súa demanda para incidir no que nos parece de xustiza. Entendemos que a rede de centros socioculturais debe ter un criterio homoxéneo para a súa xestión e unha base mínima igual de funcionamento, polo menos no que se refire ás cuestións administrativas e de gastos correntes. A diversidade da rede de centros socioculturais en canto á súa procedencia non debe ser un elemento diferenciador, pois tan só se trata dunha cualidade técnica. Entendemos que no caso que nos ocupa, os centros de Meixón Frío e Arins estánse penalizando as asociacións pola prestación do seu patrimonio para unha causa común da veciñanza, da contorna e de todo Santiago. Non te interesará? Xa o veremos. Non é, polo tanto, un asunto que resulte especialmente gravoso para o Concello, pois dos 44 centros que compoñen a rede, tan só estes dous presentan esta casuística. No resto de centros, xa sexan de carácter municipal, a maioría, ou cedidos pola Diputación da Coruña, 6 dos casos, ou de alugueiro municipal, 3 casos, o Concello si se que responsabiliza dos gastos correntes como auga, luz, telecomunicacións, etc. Supoño que Compostela Aberta non terá ningún impedimento para asumir este custe máximo cando está adoptando outras medidas que poderíamos considerar absolutamente agraviantes. E sinto, pero aquí teño que facer referencia ao acontecido no pleno do pasado mes de xuño, cando trouxemos unha pregunta sobre o local de alugueiro privado da zona de San Pedro que aparecía no prego de servizo de dinamización e mediación sociocultural da rede de centros cívicos do Concello de Santiago de Compostela, xa que era o único centro destas características e actualmente non formaba parte da rede de centros. Naquela ocasión, a concelleira responsable de centros socioculturais respondeu que este centro era un centro importantísimo no desenvolvemento de actividades sociais e culturais na zona de San Pedro, dando cubillo a Asociación de Vecinos da Xuntanza, Coro Xuntanza, Asociación Cultural de San Pedro, o Colectivo da Agulla, o Coro da Rá, Colectivo de las Ailas, Comunidades de Propietarios, Colectivo da Renda Básica, entre outros, chegando a afirmar que tiña unha participación de máis de 400 persoas en todas as actividades que desenvolvían o ano.
Efectivamente, consideramos que hai moita xente e moitos colectivos para un espazo de 60 metros cadrados. A concelleira preguntábase, en aquel pleno, por que este local quedou excluído do prego de 2012 licitado polo Partido Popular. Se acaso incomodaba o Partido Popular o exercicio da cidadanía crítica que estes colectivos realizan. Eu supoño que os colectivos que realizan actividades en Meixonfrío ou Aríns non lle incomodan a señora concelleira. O que ocorre que a señora concelleira é máis dilixente segundo se trate duns colectivos ou outros. Quedou amosado que Compostela Aberta incluíu o local de San Pedro no de Bandito Prego antes de formalizar a súa vinculación co Concello, xa que foi, mesmo despois do pleno do 15 de xuño e da pregunta deste grupo municipal que a Xunta de Goberno local decidiu asumir o custe do alugueiro e os gastos correntes deste local. A señora Fernández, ausente, vostede asinou a proposta que irá á Xunta de Goberno local mesmo día 15, antes do pleno, polo que xa sabía por que non se renovara o prego no 2012, polo informe do técnico municipal que afirma que non cumpría coa normativa vixente, nomeadamente no que se refire á accesibilidade, que acabamos de escoitar, moi importante, moi sensible para Compostela Aberta, a seguridade contra incendios, etc. Por que non o dixo no pleno? É que asina sen ler, pero máis, a señora Fernández e o Goberno comprometéronse a realizar obras de acondicionamento para que o local cumpra con normativa vixente por valor de 18.000 euros máis IBE. De verdade, señora concelleira, cree vostede que esta decisión non é agraviante? E non só para os veciños e veciñas de Aríns e de Meixonfrío, é agraviante para o conxunto da veciñanza de Compostela, porque vostede antepón os seus intereses clientelares a un bo goberno. Claro que o barrio de San Pedro ten unha intensa e diversa actividade cultural. E claro que todas esas asociacións e colectivos merecen o apoio e o respaldo do Concello polas actividades que realizan e polo que representan no propio barrio. E podería ser maior e mesmo mellor que a que lle permite desenvolver eses 60 metros cadrados. Por que non invisten vostedes na Casa da Xuventude, a incorporan a rede de centros socioculturais e permiten que todas esas asociacións e colectivos desenvolvan o seu exercicio de cidadanía crítica en mellores condicións? Por que vai o Concello a facer obras nun local que non lle pertence, que é privado a beneficio de inventario, mentres os propios locais adolecen de deficiencias? Estou convencida de que a Asociación Xuntanza estaría de acordo. De feito, o seu apoio para non derrubar a Casa da Xuventude ia por esa liña. Explorou vostede esta posibilidade? Señora Fernández, eu espero que agora que xa é responsable real dos centros socioculturais sexa consciente do traballo que se desenvolve nos mesmos pola sociedade civil, pero tamén polos empregados públicos, polo persoal municipal. Por iso, a nosa proposición pretende corrixir unha desigualdade de trato que se está dando na rede de centros, pero, sobre todo, intenta chamar a atención sobre o desleixo que están sufrindo os centros socioculturais. En conclusión, reiteramos a nosa proposta para que os centros socioculturais de Aríns e Meixonfrío conten co respaldo do Goberno municipal para facer fronte aos gastos correntes dos devanditos centros. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, simplemente para explicar a posición de voto do grupo do BNG, que evidentemente vai ser favorable, non? Vai ser favorable, entre outras cousas, porque trouxemos esta mesma proposta en forma de rogo a este pleno hai cousa de ano e medio, non? E eu creo que unha proposta correcta, de xustiza, e que evita un agravio comparativo, non? Porque certamente, como comentaba a concelleira María Antón, o que non é moi razonable é que haxa centros que a efectos do Concello se consideran centros da rede de centros socioculturais e que cuns asuma todos os custos de luz, de auga, de limpeza ao Concello e con outros non, e que teñan que correr a cargo neste caso de asociacións veciñais. E algo parecido, e nese sentido nos traíamos tamén unha proposta concreta, pasa co tema do imposto de bens inmobles, non? Estamos falando de locais, algúns que non son precisamente pequenos, e existen mecanismos para poder solventar iso dun xeito ou do outro, non? Daquela rematábamos o debate, tomei má molestia de mirar a acta, cunha intervención da concelleira que decía:
compartimos totalmente esta petición do BNG, así que tomamos nota e traballemos para buscar alguna forma alternativa e darlle unha solución a estes veciños que están facendo este servicio público a través dos centros socioculturais. Bueno, ben, o problema pois é o que por desgraza temos demasiado a menudo, non? Que aprobamos moitísimas cousas neste pleno, que se toma nota de moitísimas cousas neste pleno, pero moitísimas desas cousas non salen destas 4 paredes, non? Por tanto, nos volveremos a votar a favor disto e creo que o razonable é que tanto Casa Agraria como o Centro Sociocultural de Aríns nin paguen IBI e que o Concello asuma os gastos, por certo, que non son pequenos. No caso de calefacción en Aríns, dábanos os datos a última vez que estivemos por ali, e non son pequenos os datos de gasto de calefacción en inverno ou de luz ou incluso no tema de limpeza, non? E que, por lo tanto, que o Concello que os asuma, se non total, cando menos parcialmente, non? Por tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias, Rubén. Paco. Sí, gracias, señor alcalde. Ben, pois acerto, sí, este é unha proposta pois que xa se ten debatido no pleno, nos o presentamos no mandato anterior, efectivamente, eu lembraba que máis de un ano que o Bloque Nacionalista Galego tamén no tiña presentado, hoxe o Partido Popular que no trai tamén aquí, e o certo é que se está a falar de que pois desapareza un trato discriminatorio dentro da rede de centros socioculturais que evidentemente pois non ten xustificación, entre outras cosas porque eu penso que as dúas asociacións que hoxe trae a proposición do Partido Popular, como son a Asociación Vecinal Coto da Nai e a Asociación Vecinal de Casa Agraria, pois penso que todo o mundo é claramente consciente da labor que veña facendo, polo tanto non hai dúbida con respecto ao desenvolvemento de actividades neses centros socioculturais. O que hai que buscar, evidentemente, é deixar de falar disto e buscar unha solución concreta. Eu non sei se o Partido Popular lle deu alguna volta e traía alguna proposta ou propostas de solución. Existen, nos entendemos que existen varias, e unha delas pode ser unha subvención ao obxecto non a actividade, que iso podería ser un problema, pero si o obxecto da propia asociación. Non podería ser unha subvención directamente ao IBI, porque iso non o permiten as sentencias do Tribunal Supremo, pero nos entendemos que sí que poden haber solucións, o que evidentemente pasan primeiro por presentalas e segundo pois por un informe necesario e preceptivo da intervención. O noso voto vai ser favorable, esperemos que desta sí que resolvamos entre todos esta situación. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. María Rozas, a túa quenda. Bueno, boa tarde a todos. Eu pensaba que a proposta e a proposición do Partido Popular iba sobre a Casa Agraria e a Aríns e non sobre a local Centro Sociocultural de San Pedro, do cal xa se falou pois no anterior pleno e se lle responderon as preguntas, non? Voume limitar a proposta que estaba escrita, o resto é contorsionismo político. Santiago conta cunha rede moi extensa, como ben saben, de centros socioculturais. Existen centros de propiedade do Concello, centros alugados para uso veciñal e centros que son propiedades dos veciños, en algúns casos construídos en terreo municipal e en outros financiados en parte a construción con recursos do Concello, non? A Casa Agraria, a Meixonfrío e a Aríns habería que sumar a Gracia, o Centro Sociocultural da Gracia, que a ex-concelleira olvidou de incorporar nesta proposta e que está nunha situación similar. Dende a nosa chegada, exploráronse diferentes alternativas para dar unha solución a este problema que non é novo, porque esta xusta demanda, como dixo María Antón na súa intervención, era igual de xusta e igual de demandada cando gobernou 4 anos o Partido Popular e cando creo recordar que precisamente vostede era concellera de centros socioculturais. Vou a continuación a facer un relatorio de todo o que se realizou pois en este tempo, de todas as opcións exploradas e do seu resultado. Non? Primeiro, estudáronse posibles opcións de exención no recibo do IBI. Esta opción non é posible, porque os requisitos da Lei 49/2002, que pon para as entidades sen ánimo de lucro gocen destas exencións similares ás que poden gozar as fundacións ou a Igrexa ou entidades paralelas á Igrexa, pois son de imposible cumprimento por parte das asociacións veciñais, non? Por suposto, se deste pleno sacamos un acordo de instar a modificación de dita lei para que sexa máis xusta e redistributiva,
total apoio por parte de Compostela Aberta. Outra das opcións que se revisou é a posibilidade de incorporar estas compensacións aos gastos correntes dentro das subvencións competitivas que saca o Departamento de Relacións Veciñais para as asociacións veciñais. Mais estas convocatorias que están residas pola Lei de Subvencións e que, como vostede ben saben, pois están destinadas a gastos de actividades, é difícil incorporar nelas os gastos correntes, os gastos de mantemento. Ademais, seguiríamos incurrindo nunha discriminación, xa que estas subvencións teñen un límite de gasto por asociación veciñal e, polo tanto, as asociacións que foran propietarias dun centro verían disminuída a súa posibilidade de optar a fondos para actividades. O mesmo ou similar nos acontece con subvencións nominativas, como indicaba ou apuntaba o Partido Socialista, é algo que está sobre a mesa, non? Aínda que as subvencións nominativas tamén deben ir maioritariamente destinadas a gastos de actividades, pero hai unha opción, sería algo a estudar, non? Hai limitacións específicas no artigo 2 da Lei de Subvencións, mas sería unha acción, esperemos que se esa acción que finalmente é a solución non veña o Partido Popular a votar en contra dos orzamentos porque teñamos subvencións nominativas. Cuarta acción explorada, a cesión dos propios edificios, que son de propiedade dos veciños, ao Concello. Esa sería unha acción, mas non foi aceptada, nos o respetamos, pero non foi aceptada, nos tamén estaba sobre a mesa, non? Quinta opción debatida e falada cos veciños. Quinta acción debatida e falada cos veciños, non sei, despois hai dúbidas en tal caso na súa quenda, non? Quinta opción, contrato de alugueiro. Esta foi outra opción explorada, de feito, nunha reunión que mantivemos con algunha destas asociacións veciñais no mes de febreiro deste ano, acordouse facer unha proposta dun contrato de alugueiro que permitirá, en certa forma, subvencionar ou financiar os gastos de mantemento que existen nestes centros socioculturales. Fíxose a proposta, fíxose un borrador de contrato de alugueiro en colaboración do Departamento de Centros Socioculturais, con servizos económicos e contratación, e finalmente, cando foi presentado no mes de maio deste ano, digo todo isto para que a concellera María Antón non siga insistindo en que non se fixo nada, cando foi presentado no mes de maio, pois as asociacións veciñais a que yo presentamos víronlle certa complicación para elas na súa xestión administrativa e económica, polo tanto, quedou pois parado ese proxecto. En conclusión, fixeronse estudos, como non podía ser de outra forma, como nos comprometimos non só con este pleno, sino con asociacións de veciños, mantiveronse reunións, ofreceronse solucións neste tempo, e non se estivo pois cos brazos cruzados como a concellada do Partido Popular quere indicar, non? Eu creo que, ademais, de forma moi desafortunada, nun exercicio de desmemoria por parte da concelleira, porque ela foi concelleira de centros socioculturais, ela coñecía esta demanda, existiu no seu tempo de concelleira, e está claro que non é un asunto doado de solucionar, porque se o fora non levaría tantos anos producíndose, non levaría tantos anos, non? Temos que recordar que ambos edificios dos que aquí se está a falar son edificios que se utilizan polos veciños en actividades para relacións veciñais e centros socioculturais desde o ano 96 e 97. Se fora tan doado de solucionar, non sei, porque non se ten solucionado antes, non? Eu creo que temos que ser responsables cando facemos declaracións e non intentar engañar a xente transmitindo ideas que non son correctas, non? Pola nosa parte, existe ese compromiso coas asociacións veciñais. Seguiríamos explorando as vías abertas para buscar unha solución. Hai unha diferencia moi sustantiva no que a concelleira María Antón quería indicar sobre San Pedro e estes tres casos. A diferencia tan sustantiva é que San Pedro xa estaba, a xuntanza xa estaba no prego de centros socioculturales. Foron vostedes os que o quitaron e nós reparamos pois o que vostedes destruíron, non? Neste caso é un problema que levase arrastrando desde o ano 97 e 98. A diferencia creo que é relativa. María Antón, segunda quenda. Sí, era tan sincero de saber a súa resposta que, mire, teño escrito precisamente que sabíamos que iba a replicar que poderíamos telo feito nós. Porque son hasta simples para eso. Pero, efectivamente, poderíamos telo feito nós. Claro que sí, poderíamos telo feito, pero resulta que nós non fomos quenes dixemos a bombo e platillo que tiñamos a solución para o funcionamento da rede de centros socioculturais. O alcalde sí.
Efectivamente, acaba de decirlo vostede. Engañar a xente con ideas que non son correctas está moi mal. Pois diga yo seu compañeiro de pupitre, está moi mal, señor alcalde, engañar a xente con ideas que non son correctas. Vostedes non teñen a solución para centros socioculturais. De feito, tardaron ano e medio en publicar un novo prego do Servicio de Xestión que ia ser unha acción transformadora e innovadora desas que tanto lle gustan a señora Lois. Por certo, se é verdade que a gracia é dos veciños, diga a señora responsable, nova responsable de centros socioculturais, que corrixo o prego, que está como de titularidade municipal. E tan transformadora, efectivamente, esta xestión que van a facer vostedes dos centros socioculturais, que todos os traballadores da empresa concesionaria do servizo están en contra. Tan transformadora, que hai novas demandas no xulgado por cesión ilegal de traballadores. Algo que non está nos documentos da licitación na páxina do perfil do contratante, tan innovadora, que mudaron o regulamento de centros desde o prego. O nome, a tipoloxía, as funcións. Claro, para que levar a Xunta de Goberno, pensaron vostedes. Total, o facemos a través do plego e xa está, non se entera ninguén. Tan innovadora que desvirtúa a Casa das Asociacións de Cornes, a convirte en un novo centro sociocultural. E as asociacións xa non terán un centro de referencia. E, sobre todo, é unha gran acción, porque o servizo se licita con menos horas que o contrato que rematou en 2016 e cun prezo máis alto. É dicir, despois de estar máis dun ano prestando un servizo en precario sen contrato, vostedes levan o custe hora do servizo de dinamización e mediación dos centros de socioculturais sen afondar no principal tema que é o personal. Xa lles dixemos que perderon unha oportunidade de reorganizar a rede de centros. Pero non lles interesa, porque é máis doado manexar a rede desde os contratos menores, os que están derivando as actividades que neles se desenvolven. E, señora Rozas, pois vostede decía ao final, levan tanto tempo intentando ver como, e resulta que no local de San Pedro van a solucionar a primeira. O solucionan a primeira pagándolles todo e non son capaces de solucionalo nos centros das asociacións de veciños de Arins e de Meixonfrío. É curioso, bastante curioso. Se é a solución tan rápida en San Pedro, pois imagino que, espero que a partir de agora pois atope tamén unha solución máxica para estes dous centros que, como decía vostede, levan moito tempo con esta demanda. Nada máis, moitas grazas. Algo que engadir, Rubén? Grazas, señor alcalde. Eu, sinceramente, creo, agora estaba pensando incluso varias posibilidades, non? Podo entender algunhas das dificultades que se plantexan para establecer solucións concretas, non? E se os veciños e as veciñas se empecinasen en que o que queren é a exención do IBI e finalmente non se pode porque non é un dos supostos contemplados, pois os imposibles son imposibles. Pero que os veciños non din queremos a exención do IBI. Os veciños o que din é nós acometemos un gasto que outros centros socioculturais non acometen, pero temos o mesmo tratamento que centros socioculturais que son 100% públicos. Por lo tanto, entendemos que isto ten que ter unha compensación. Bueno, cando falamos de compensación, o nivel de elasticidade que iso ten, pois dá para múltiples solucións que non hai que ser especialmente creativos, non? Ahora, para unha asociación pagar un recibo de 1.000 euros de calefacción, pois é moito diñeiro, non? Ou pagar un recibo do IBI, tal, pois é moito diñeiro. Bueno, eso hai diferentes formas para poder solventalo e creo que non hai que descubrir a pólvora, non? E creo que en ano e medio, pois, é un tempo razonable para buscarlle unha solución, non? Claro, como di o refrán popular, morto cá, morta raiva, non? Evidentemente, con unha cesión ou unha donación ou solo faltaría, non? Non sei se os veciños e as veciñas, un patrimonio que é deles, están dispostos a facelo así. Pode ser unha cesión de uso, non ten por que ser unha cesión de tal, bueno, pode ser unha solución, pero incluso pareceríame razonable e lexítimo que non estiveran dispostos a iso exclusivamente porque lle paguen a luz e lle compensen o IBI. Pareceríame razonable, non? Pero en calquera caso, creo que unha solución hai que darlle e que non pase outro ano máis sin que se solvente iso, non? Comentaba a concelleira o caso da Gracia é un pouco máis particular.
e postos a falar de casos particulares, incluso tería un máis para tomar nota, que sería, no caso do Eixo, sabe que hai dous locais, un dos dous locais pois estaría nunha situación similar, tampouco exactamente, porque tamén é un caso peculiar, non? Dito iso, eu xa non quería entrar neste debate, pero, bueno, sacaba a compañeira do Partido Popular, eu tamén quero dicir unha cuestión con respecto ao tema dos pregos dos centros socioculturais, non? Claro, eu teño a dúbida, e a verdade que non teño a seguridade, incluso le preguntaba agora o señor secretario, pero si a partir da modificación do 2004 eso sería competencia de Xunta de Goberno ou de Pleno, non o teño claro. O que sí que teño claro é que o organigrama, a estruturación e a tipoloxía da rede de centros socioculturais de Santiago de Compostela aprobouse en pleno. Eso sí que o teño claro. E o que teño claro é que ese organigrama, estruturación e tipoloxía non pode ser modificada a través duns pregos de contratación. Eso é así. A partir de aí, si se podía modificar en Xunta de Goberno un pleno, pois non o teño claro. Agora, que sería necesario iso é evidente. E ollo, porque non é un tema menor. Porque non é un tema menor. Entón, bueno, veremos, non? En calquera caso, eu o que sí que instaría é a que se intente buscar unha solución creativa ou non creativa, pero que creo que é unha cuestión de xustiza con esas asociacións de veciños, non? Gracias, Rubén. Algo que engadir, Paco? María? Bueno, de forma moi breve. Debía de ter tan claro María Antón o que iba a ser a miña resposta e a simplicidade dela que volveu a facer un exercicio de contorsionismo político e falou de todo na súa resposta, excepto da proposta que veñen a presentar este pleno, non? Repito, se fora tan doado, pois é tan sinxelo, estou segura que vostede xa o tería feito, non? Aínda que intenta comparar a situación destes centros con San Pedro, todos sabemos que as diferencias son moi importantes. E a grande diferencia que San Pedro, o centro de San Pedro, non é propiedade dos veciños como si o este, non? Simplifica o seu interese e compara, pois, edificios e propiedades que teñen unha titularidade moi diferente e unha xestión administrativa tamén moi diferente, non? Por suposto, en relación ao que comentaba o Bloque Nacionalista Galego, eu a mellor non se me entendeu cando o expliquei, era unha cesión de uso e, por suposto, respetamos que non se queda a ceder, era unha acción que estaba sobre a mesa e totalmente respetable, pero é unha acción das moitas que barallamos, non? Eu, a pesar de que pois María Antón faga todo, o Partido Popular faga todo o posible para que o noso posicionamento sexa outro, adianto que vamos a votar a favor. A nosa postura é votar a favor porque o compromiso que temos cas asociacións veciñais, a pesar de todo o que aquí dixo a compañeira María Antón. Eu, por alusións brevemente, antes de facer o reposo, non sei, hai unha cousa que me leva sorprendendo moito estes 2 anos no Concello, María Antón, é que naqueles temas que eu entendo que menos terían que decir, máis din. Eu creo é un deporte que non deixa de sorprenderme, que a mellor defensa é un bo ataque, non? Sorpréndelle que nós lle digamos porque non o fixo vostede tendo responsabilidade en centros e que somos moi simples por decirlo, non? Vostede osada por propoñelo, porque cai de caixón. Se vostede tivo responsabilidades, por que non o fixo vostede ou non o estudiou? Entón, nos ataca, dicindo que simples son. Xa tiña notado que iban a decir iso. Home, sí, claro. Vostede era responsable, tivo responsabilidades políticas na área, non? Sorpréndeme que diga que engañamos a xente por intentar facer o que vostede non fixo co tema de centros e un tema tan complexo dos pliegos, non? Non fixo porque vostede
delegou no técnico toda a responsabilidade de xestión do contrato, sendo consciente de que era un problema estrutural do Concello e para blindar as súas responsabilidades políticas, pero nunca para resolver o problema. Vostede, en xunta de goberno, decidiu que o responsable político do contrato era un técnico desta casa facendo como Pilatos, lavándose as mans. E claro, chegaron as sentencias, procesión ilegal de traballadores, 800.000 euros, que broma, como os cartos non son seus, é dicir, son da xente, verdad? E siguen chegando, pero non evidentemente por estes 2 anos. E a concesionaria ao cal vostede lle encargou o técnico que tutelara é a que recurre os pliegos, que por certo veñen de non darlle a razón en Madrid e de darlle a razón aos pliegos municipais. Non sei, pero ainda así vostede ten cousas que decir. E está ben. Porque eu últimamente estou saindo a respostar cousas por alusións. E entón, estou absolutamente sorprendido. Cando queira falamos en un debate público e aberto dos centros socioculturais, porque poucas cousas me levaron tanto tempo e poucas cousas me escandalizaron máis neste Concello. Falamos da xeración de rede, falamos de rede clientelar, do emprego, da falta de valentía política, da falta de responsabilidade que a xestión de cartos públicos. Falamos, cando queira, en un lugar público de todo iso, con todos os datos, cando queira. E vemos quen engañou a quen. Nós imos a votar a favor da súa moción. Entonces, esta proposición do PP sobre a adopción de medidas compensatorias para a autoridade afrontar os gastos locais de titularidade veciñal por unanimidade, non? De acordo, unanimidade. Os puntos 10, 11, 12 e 13 son todo accións de contas que están a dispor dos concelleiros e concelleras, como cada pleno, e faremos unha paralización de 10 minutos para continuar en rogos e preguntas. 15, pero ímonos ir ás 12 da noite, Pero bueno...